Boa tarde a todas e a todos. Imos dar comenzo á sesión plenaria da data de hoxe, que corresponde ao pleno ordinario do mes de maio. Primeiro punto da orde do día, a aprobación das actas das sesións anteriores do pleno 3-2022 e do pleno 4-2022 extraordinario urxente. Algúnha intervención? Entón, consideramos aprobadas as actas por unanimidade. Punto número 2 da orde do día, proposta de acordo de aprobación inicial do regulamento do Consello Local de Infancia e Adolescencia de Vilalba, expediente 886-2022. Señora Rouco. Gracias, señora alcaldesa. Boa tarde a todos e a todas. Traemos hoxe aquí para a súa aprobación inicial o regulamento do Consello Local de Infancia e Xuventude de Vilalba. Este Consello pretende ser un espazo para que se poda promover a participación dos máis mozos co obxecto de poder coñecer as súas inquedanzas, as súas necesidades e os seus intereses. Pretende constituirse como un espazo para o debate e a proposta, orientado a mellorar a calidade de vida da infancia e da adolescencia, poñendo ou tendo presente todo aquelo que moitas veces, dende unha perspectiva adulta, non vemos. O Consello é un órgano de carácter consultivo e, por tanto, as súas resolucións non son vinculantes, pero, sin dúbida, servirá para poñer na axenda do goberno local os problemas deste grupo de idade. Nos órganos do Consello estará representada a alcaldesa como presidenta, un secretario que será un técnico do Concello, nenos e nenas e representantes de todos os grupos políticos. Os nenos e as nenas serán elexidos democráticamente no seo dos seus colexios por un período de 2 anos, aínda que o seu mandato pode ser prorrogado. A idea é que este Consello da Infancia e da Mocidade se reúna unhas 2 veces ao ano e a finalidade que ten é que os nenos debatan e podan chegar a acordos sobre temas que se plantexen, non tendo voto os adultos, a excepción de que haxa que dirimir un empate, en cuyo caso terá voto de calidade a alcaldesa. Isto é un pouco o planteamento que se traslada aos grupos e que teñen copia do regulamento e pedimos o voto afirmativo para poder constituir este órgano que nos parece que será moi interesante de cara á participación dos nenos e nenas e tamén do grupo de adolescentes. Moitas gracias, señora alcaldesa, e moi boa tarde. A verdade é que nos parece interesante a proposta do acordo por parte do equipo de goberno dun regulamento do Consello Local da Infancia e da Adolescencia de Vilalba. Simplemente nos parece curioso que nada ten que ver este Consello con aquel que presentaban vostedes cando estaban nas bancadas da oposición, con competencias en materia presupuestaria no que ten que ver a rama educativa. Pero outro dato curioso é que creíamos que era un erro na redacción, pero logo de ser aclarado na Comisión de Asuntos do Pleno, observamos unha pequena incongruencia. O Consello está formado, como ben dixo a señora Rouco, pola presidencia do Consello, que será exercida pola alcaldesa, e nesa labor está asistido de maneira rotatoria por un neno. A secretaria exercida por un técnico municipal, e na súa labor tamén habrá de maneira rotatoria un neno elixido entre os membros do Consello, e as vogalías do Consello estarán formados por nenos e nenas adolescentes dos distintos centros escolares. A persoa concelleira delegada de Servicios Sociais é unha persoa representante de cada grupo municipal existente na corporación. Todas as persoas que integran o Consello terán dereito a voz e voto, a excepción da secretaria aos adultos, e que terá voz, pero non voto, e ata aí todo correcto. Pero creemos que vostedes indican que a presidencia si ten ese voto de calidade para poder dirimir aquelas votacións que poidan estar igualidadas, ou de maneira igual. Entendemos que ese voto de calidade, creemos dende o Grupo Popular, que debería, de maneira que ese neno rotatorio que acompaña a alcaldesa e fai as funcións, tamén sexa a persoa ou o neno indicado a que dirima a votación en positivo ou negativo. Creemos que é o máis lóxico, esperando a resposta do equipo de goberno, por parte do Grupo Popular, máis nada.
Ben, moi bo día a todas e a todos. Dentro do Grupo Municipal de Vilalba Aberta acreditamos en que as opinións de nenos, nenas e adolescentes deben terse en conta no ámbito municipal e, polo tanto, como non podía ser de outro xeito, non concordamos plenamente na necesidade de crear marcos e espazos de intercambio pois que reforcen o proceso de transición de cara a se convertiren en cidadanía activa. O noso voto, por suposto, favorable a esta proposta e agardando tamén dentro do noso Grupo Municipal a coñecer a valoración que da proposta do Grupo Municipal do Partido Popular fai o Goberno local. Ben, eu creo que a señora Sandra Vázquez, como xa é habitual, confunde cousas. Confunde o que son os orzamentos participativos co que este regulamento. Nunca se falou deste regulamento en termos distintos aos que se plantea neste momento, e nunca falamos deste Consello estando na oposición. Entón, por esa parte, aclararlle que eu creo que a figura a que vostede se refire é a dos orzamentos participativos, que sí que algunha vez se demandou. Por outro lado, se leen vostedes o artigo número 10 do reglamento, di que con carácter xeral o Consello adoptará os acordos buscando o consenso. E se este non fose posible, procederase á votación dos asuntos que así fose preciso, tomándose o acordo por maioría simple. Os adultos membros do Consello terán voz pero non voto, salvo da Presidencia, que terá voto de calidade. As propostas e acordos do Consello serán remitidos aos órganos de goberno e a estudo dos servicios municipais e da alcaldía e figurarán no tabuleiro de centros escolares do Concello e da páxina web municipal. Entón, nós creemos, estuvémoslo analizando, que trasladar a responsabilidade a un neno ou nena de tomar decisións ser o que dirima eses empates, pois ao mellor non é moi positivo, máis que nada porque a finalidade é que os propios nenos aprendan unha cultura do debate e aprendan tamén pois os consensos. Entón, bueno, eles teñen que saber que só en caso de que non señan capaces de poñerse de acordo, haberá un adulto que desempate. Creemos pois que é positivo que sexa así e a nosa proposta é que non se modifique. Bueno, señora Rouco, eu invito a que coñeza o seu programa electoral do ano 2015, así o establecía. Simplemente, unha cousa son os presupostos participativos e outra cousa é que vostedes querían traer o Consello Escolar Infantil. Pero vaya ese pequeno detalle sen ter en conta. Eu creo que traíamos unha proposta, creo que bastante considerable, que se podía ter en conta, porque así deberíamos ter en conta a opinión dos nenos. Se non é aceptada polo equipo de goberno, o noso voto será abstención. Sí, o voto de Vilalba Aberta vai ser favorable igualmente á proposta do goberno. Ben, unha vez exposto pos tres grupos políticos o seu posicionamento en canto a votación, pasamos a facer a votación. Votos a favor desta proposta de regulamento? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado este punto cos votos a favor do Grupo Socialista e o Grupo de Vilalba Aberta e a abstención do Grupo do Partido Popular. Punto número 3, proposta de aprobación provisional da modificación da ordenanza fiscal número 21, reguladora do prezo público pola prestación do servizo de Escola Infantil Municipal do Concello de Vilalba, expediente 1444/2020. Señora Rouco. Ben, neste caso, a modificación que se trae da ordenanza fiscal número 21, reguladora do prezo público por a prestación do servicio da escola infantil, ten que ver
coa unha modificación para introducir a gratuidade da atención educativa na matriculación do segundo e posterior fillos da unidade familiar. Entón, bueno, teñen os grupos xa a súa disposición como quedaría redactado e quedaría de forma de ter unha bonificación do 100% na atención educativa aos segundos e sucesivos fillos da unidade familiar nos termos previstos na disposición adicional 9ª da Lei 13/2028 de Servicios Sociais de Galicia. Solo unha consideración, señora Rouco. Recentemente aprobábase a gratuidade para todos os nenos nas escolas infantís, non para os segundos. Non sei se ten algo que ver a proposta que vostedes fan simplemente para os segundos fillos. Mais nada. Se mo pode aclarar, era esa unha pequena consideración, que era para todos os nenos, non só para os segundos fillos, vale? O noso voto vai ser favorable, pero do mesmo xeito que fixemos no anterior punto que quixéramos coñecer a opinión do equipo de goberno. Eu creo que o que se refire a señora Sandra Vázquez foi anunciado, pero no momento en que se preparou a documentación para o pleno non estaba todavía aprobado. Entón, en canto se aprobe definitivamente, farase a modificación para tamén nos mesmos termos pois aplicar a gratuidade a todos os nenos. Era nese sentido a nosa anotación. O voto do Partido Popular vai ser favorable. Pois entón, unha vez que está xa manifestado, pasamos a votación. Votos a favor deste punto do orde do día? Dos presentes. Queda aprobado por unanimidade dos presentes. Pasamos ao capítulo das mocións, observando que a primeira moción do grupo... Perdón, eso despois. Moción do Grupo Político do Partido Socialista relativa á situación das consultas do Centro de Saúde de Vilalba. Moitas gracias, señora alcaldesa. Bueno, vou a ser moi breve porque hai bastantes mocións para debatir. Xa en setembro do ano 2020 o noso grupo municipal trouxe unha iniciativa a este pleno para demandarlle á Consellería de Sanidade que dotase dos recursos necesarios ao noso centro de saúde, en particular a atención primaria en xeral. Como todos sabemos, a pandemia do COVID puxo en evidencia unha serie de eivas que xa tiñan os nosos servicios de saúde e que co COVID non fixeron máis que agravarse. Presentamos tamén dende o noso grupo e tamén a nivel parlamentario iniciativas pedindo que se dotasen os medios necesarios e suficientes para o noso centro de saúde. Esta iniciativa que traemos hoxe aquí ven a complementar as xa presentadas anteriormente. Nesta ocasión vimos a denunciar que tras o cacareado plan estratégico para a atención primaria continúan as deficiencias no noso centro de saúde e sigue habendo importantes eivas, pero neste momento imos centrar a atención no que é a atención á muller, porque sí que é outra situación que usuarias deste servicio nos trasladaron e nos pediron que presentásemos iniciativas para que se trate de correxir unha serie de deficiencias que hai á hora de atender as mulleres no noso centro de saúde. O primeiro deles comeza cando unha muller vai a pedir cita. Eu, como usuaria do centro de saúde, supoño que as outras mulleres que están aquí neste pleno saben que cando un quere pedir unha cita para a matrona ten que ir ao mostrador onde están mulleres, homes e xente que non coñeces de nada e que ao mellor non ten por que coñecer a túa vida privada, ou xente que ao mellor coñeces e non queres que sepa porque vas ti ao médico. Ali tes que decirlle para que eles sepan en que axenda te deben encuadrar situacións do máis diversas, como que queres interrumpir un embarazo, que estás embarazada, que tes algún problema íntimo ou calquera outra cuestión, para que eles sepan en que axenda hai que encuadrar a esa persoa. Creemos que isto non pode ser, creemos que as mulleres teñen dereito á intimidade, existe a Lei Orgánica de Protección de Datos e ten que arbitrarse algún mecanismo para que as mulleres poidan solicitar cita coa matrona, que, por certo, non se pode facer nin por teléfono nin a través da aplicación, ten que ser ali personalmente para que se garanta a privacidade das mulleres que van a este servicio. E despois, a segunda das eivas ten que ver coa atención maternal.
Este servicio ten continuas suspensións porque cando a matrona non está, por o que sexa, pois non hai que na sustitúa. Entón, pois pode haber mulleres que acaban de dar a luz e necesitan pois unha atención posparto que ten que ser nunhas datas determinadas ou que necesitan asistencia coa lactancia materna e que a necesitan nese momento e non pode esperar, porque en caso de esperar, ao mellor, hai que interrumpir esa lactancia. E creemos que tamén pode haber problemas que de non atenderse no momento en que así o demandan, pois pode non detectarse un problema grave que poida requerir atención hospitalaria. Precisamente, tamén o plan estratégico o que fai é prever unha serie de charlas sobre educación sexual, que nos parece moi ben e moi necesaria, estamos totalmente de acordo. O que pasa é que o que non pode ser é que estas charlas sexan a cargo da matrona do centro de saúde, a que non se lle sustitúe, e que provoque que cando vai a dar estas charlas non só os institutos da nosa comarca, senón tamén os da Mariña, o servicio quede descuberto. A educación sexual é moi necesaria, pero non se pode ampliar servicios á costa dos escasos recursos que xa estaban saturados antes dese plan estratégico. Vimos estes días, ou eu vino por o menos nas redes sociais, unha denuncia tamén da matrona do centro de saúde que pedía porque se había quitado a sala de lactancia que está continua a súa consulta. Despois volveu a poñer que ese problema xa estaba en vías de solución, pois tamén é outra cuestión que nos parece que non pode ser así, o sea, non pode ser que se necesite un espacio e que sexan as mulleres que dan de mamar aos seus fillos as que se vexan prexudicadas. Por todo isto, presentamos esta moción cos acordos que xa teñen os grupos e que é que o Sergas garanta para todos os usuarios e usuarias, tamén para os homes, pero en especial para as mulleres por as circunstancias das consultas da matrona, o dereito á intimidade, á protección de datos e á autonomía do paciente, e que se proceda a sustituir as ausencias da profesional, neste caso, que está condicionando un correcto desenvolvemento do plan de educación maternal. En último lugar, que se melloren as condicións da prestación de servicios no centro de saúde, tanto para os usuarios como os profesionais, na liña do que xa pedimos noutras ocasións e que foi compartido por outras forzas do Pleno. Novamente, esta vez, pedimos o compromiso de todos porque todas as que estamos aquí como mulleres tamén sufrimos estas eivas e aínda que non señamos mulleres, pois tamén temos que ter esa sensibilidade porque é unha petición que é de xustiza. Nada máis. Antes de nada, pedir disculpas porque non lle din a palabra ao señor secretario para que enunciara os acordos do Pleno. Correxiremos na seguinte. Partido Popular. Espera, Santi. Ahora, bueno, gracias, señora alcaldesa. Bueno, pois naide mellor para falar de sanidade que calquera dos centos de profesionais que temos na nosa comunidade autónoma, que se deixan a pel nos hospitais, nos centros de saúde, nas ambulancias, nas farmacias, en definitiva, en cada recuncho de Galicia para salvar a vida das persoas, e dende aquí, dende o Partido Popular, o noso máis profundo agradecemento polo traballo, pola entrega e pola dedicación que poñen cada día na súa labor. Sería non estar, na realidade, negar que temos un problema na sanidade, pero tamén sería moi hipócrita non recoñecer que estamos ante un problema nacional moi serio, que a solución non é un tema económico, senón unha falla de profesionais, e creo que se lle debe contar a verdade á xente e non manipulala. Hoxe a Agrupación Socialista trae a esta sesión plenaria unha moción en materia de sanidade con 3 acordos que recolle ao final da mesma. 3 acordos que este grupo se ve na obriga de explicar, e xa lles adianto, por si pretenden quedar dúbidas, que este grupo non se vai a opoñer. En canto ao primeiro deles, garantir o dereito á intimidade e protección de datos, por suposto que é un dereito que ten que estar garantido sempre. O contrario sería unha ilegalidade que tería que ser denunciada. E se son vostedes coñecedores, deberían estar denunciando e no lugar indicado e non facer política ante algo tan serio. No Servicio Galego de Saúde existen protocolos para garantir o dereito á intimidade que teñen por obxecto velar
polo respeto á personalidade, á dignidade humana e á intimidade. Os centros de saúde que prestan servicios sanitarios establecen medidas para preservar a intimidade, especialmente en actividades relacionadas coas exploracións, os cuidados ou a hixiene persoal. E a señora Rouco facía mención a un dato, que é verdade, que ti tes que desplazar para que che tome nota para unha cita coa matrona. É verdade que hai unha mampara, eu non sei se ela recordará que estamos en pandemia, os centros de saúde aínda se siguen con materias anti-COVID. Os centros que prestan servicios sanitarios establecen medidas para preservar a intimidade, especialmente en actividades relacionadas cos cuidados ou coa hixiene personal. O segundo punto que vostedes reclaman é en relación á cobertura de profesionais. Efectivamente, recoñecen que temos un problema e que temos un problema de déficit de profesionais. A falta de persoal sanitario para a atención primaria é un problema, pero non só é un problema de Galicia, senón de todas as comunidades autónomas de todo o territorio español. E iso é un problema moi serio, que xa nomeaba ao principio da miña intervención, e que claramente repercute nos profesionais, porque teñen moitísima máis carga laboral, de traballo, e, por suposto, nos pacientes polas súas incomodidades. De feito, o propio Ministerio de Sanidade habilitaba que as comunidades autónomas contraten médicos xubilados porque recoñecen dita necesidade. A falta de persoal non é imputable a ningún recorte por parte do Goberno galego. De feito, ano tras ano, o presuposto da Consellería increméntase. Pero non hai como os datos para poñer negro sobre branco e así clarificar a aposta do Goberno galego en materia sanitaria. O presuposto da Xunta está en torno aos 11.600 millóns de euros e preto de 5.000 millóns de euros destínanse en exclusiva á materia sanitaria. Eu creo que non é un dato menor e que é necesario, por suposto, e coincidimos en que se debe seguir traballando. Pero, ademais, falemos dos datos tamén que teñen que ver co Centro de Saúde de Vilalba. Ao longo dos últimos anos desenvolvíase o Plan Galego de Atención Primaria 2019-2021 cun orzamento de 102 millóns de euros e que contou, obviamente, cunha praza de enfermeiro e outra de fisioterapeuta. Recentemente, o Conselleiro de Sanidade visitaba o noso municipio e explicaba, non?, para todos os presentes, tamén para a cidadanía vilalbesa, que para cubrir, publicábase a convocatoria de 106 prazas para cubrir ese tipo de vacantes que tamén ocorría no Centro de Saúde de Vilalba. E conta con 2 prazas, unha para o turno de mañá e outro para o turno de tarde. En canto ao terceiro punto da súa moción, señora Rouca, o Centro de Saúde de Vilalba conta cunha completa carteira de servizos. Atención adolescente, atención ao paciente crónico, atención domiciliaria, atención á muller, programa do neno, atención farmacéutica, programa bucodental, fisioterapeuta, radiodiagnóstico, atención, tramitación, control de tratamento con anticoagulantes, cirurxía menor, servicio social e saúde, xiconoloxía, oftalmoloxía e, por suposto, facendo e centrando, tal e como vostede centraba a súa moción, dentro do programa da muller, todas as actividades realízanse con normalidade e sen demoras. E hoxe, precisamente, que a matrona non estaba, si estuvo cuberta por unha sustituta. Pero tamén deben saber que resulta moi complicado e moi difícil ter a cobertura de matronas. Eu decía ao inicio da miña intervención o non dispoñer porque non hai matronas en todo o sistema sanitario. Creo que lle respondín atentamente a cada unha dos seus puntos. Somos coñecedores das necesidades que hai en tema sanitario, pero tamén recoñecemos que se leva feito unha gran labor e que se vai a seguir traballando neste eido. Mais nada. Ben, señora Vázquez, imagínese que cando tanto vostede como eu, en tanto que voceiro de Vilalba Aberta, criticamos a incapacidade do goberno ao respecto da posta en marcha da RPT, o goberno nos contesta que o que compre pôr en valor o grande traballo dos profesionais do persoal municipal. Que diría vostede? Vostede diría ao goberno, diría a señora Veleiro, que se está rindo de todos os grupos aquí representados. Pois ben, iso é exactamente o que fan vostedes dentro do Partido Popular ao respecto da atención primaria, porque nada ten que ver a desorganización é o recorte de servizos sobre de competencias que son única e exclusivamente, como vostede sabe ben, autonómicas, co gran traballo profesional de todos eses médicos
e facultativos. Foi, e sabe vostede ben, no pleno ordinario de xaneiro, cando Vilalba Aberta cadou o consenso da maioría absoluta da corporación ao respecto da necesidade, como antes dicía, de reverter os recortes de servizos no centro de saúde e na defensa da atención primaria no municipio. Así, e como vostede ben dixo, apenas 3 meses despois, o conselleiro de Sanidade anunciaba en Vilalba unha oferta pública para cubrir 106 prazas vacantes en medicina xeral, o que posibilitará, tal e como el recoñeceu á prensa, a incorporación do ao menos 2, corríxame se me equivoco, facultativos con praza en propiedade. Vilalba Aberta concorda con todas e cada unha das reivindicacións do Grupo Municipal Socialista, pero ao respecto da situación da nosa atención primaria ten algunhas dúbidas que vostede, en tanto que representante membro do Parlamento e compañeira de bancada dos mesmos que xestionan a sanidade na nosa comunidade autónoma, entendo que debería e quererá contestar. A primeira delas é obvia. Que pasa cos cupos de pediatría que están a ser cubertos por médicos de familia? A nos interesa non saber iso, entendo que a veciñanza do Concello tamén. A atención especializada, aquí denunciamos os recortes no servizo de oftalmoloxía e reumatoloxía. Vostede di hoxe aquí que o servizo de oftalmoloxía está a pleno rendemento. Quixéramos tamén que o ratifique e que o explique. E por último, o servizo de oculista. Hai máis de 3 anos que os veciños e as veciñas de Vilalba estamos sen el. Que pasa con este servizo? Entendo que tamén é do interese da veciñanza. Señora Vázquez, teño yo dito en moitas ocasións e hoxe quero recordarlo. Compre unidade política e veciñal co fin lóxico de darmos a batalla diante dunha situación na que, como ben dixo a voceira do Partido Socialista, o descontento, a preocupación e o malestar dunha parte non menor da nosa veciñanza non fai máis que medrar. Do seu grupo municipal, do grupo municipal do Partido Popular, depende o noso voto, señores do Partido Socialista, favorable, como non podía ser de outro xeito, á iniciativa que estamos a debater. Señora Vázquez, bueno, xa yo dixo tamén o voceiro de Vilalba Aberta, pero algo que comparto e que xa debatimos neste pleno. Co agradecemento aos profesionais que se deixan a pel e que efectivamente é así, non chega. Hai que apoialos nos seus problemas. O demais, como decía vostede, é hipocresía. Porque eles están loitando por a atención primaria, están loitando porque se recoñezan os seus dereitos, están loitando porque están saturados. Decía vostede que non é un problema económico, que é un problema de falla de profesionais. Pois eu creo que gran parte desto é económico, é simplemente falta de recursos e os recursos son recursos económicos. Tamén decía vostede que vimos aquí a facer política. Mire, nós non vimos aquí a facer política no sentido malo. Claro que vimos a facer política, porque política ao final é tratar de solucionar os problemas que ten a xente. E eu sí que fago política. Se pode solucionar calquera problema que teña a xente. Pero non fago política no sentido negativo que di vostede de sacar rendemento. Denunciámoslo aquí porque é un problema que teñen os veciños e que nos trasladaron. E creo que nos corresponde a todos os que estamos aquí como representantes públicos pois posicionarnos dun lado ou do outro. Vostede querme falar do divino e do humano. E non, isto é unha cuestión moi simple. É simplemente decir de que lado está un, si está do lado da xente que ten os problemas ou está do lado de buscar argumentos peregrinos para non posicionarse. Eu creo que, decía yo tamén, o voceiro de Vilalba Aberta respecto dos profesionais, pero eu digo yo en xeral, igual que vostede exixe a este goberno municipal que cumpla cos seus cometidos, tamén lle temos que exixir á Xunta e ao goberno do Estado e a calquera outra administración que cumpla cos veciños, que faga os deberes. O servicio de oftalmoloxía en Vilalba non existe, tampouco o servicio de reumatoloxía. A matrona sí que a cubriron hoxe, pero pode ir vostede mañá e non a cubren. Mañá non vai a estar e mañá está o servicio descuberto. E ademais, tamén lle vou dicir outra cousa, que cubren o que é a consulta da matrona, pero non cubren a educación maternal, que é o que estamos pedindo. Mire, eu voulle dicir, eu non coñezo o meu médico de cabeceira. Eu, dende hai 2 anos, non sei quen é o meu médico de cabeceira. Cada consulta que pido, aténdeme unha persona distinta. Afortunadamente, non teño ningún problema grave de saúde que coñeza, pero e se fora necesario que alguén me fixera un seguimento, pois é que non o sei. E entón, pois eu creo que
o que temos que facer é posicionarnos, pedirlle a quen ten responsabilidades que trate de solucionalo e, dende logo, gustaríame que o Partido Popular se sume ao consenso deste pleno para pedir que se poñan solucións, porque é que non estamos criticando a naide, só estamos pedindo que se atenda aos cidadáns e creo que, por exemplo, a parte das citacións médicas é algo que ten que ser sencillo de solucionar, basta con ter un pouco de vontade e reservar un espacio para as citas das matronas onde poida haber garantida a privacidade dos pacientes. Nada máis. Mire, señor Renda e señora Rouco, parece mentira que vostedes non sepan que en materia de sanidade non hai recurso público que chegue. Son necesarios todos e cada un dos que se poñan. E se vostedes non coinciden co meu relato, serán que non están na realidade, ou igual non lles interesa falar de sanidade pública e lles interesa rir de absolutamente todo. Mire, señor Renda, parece que vostede lle molesta que dende o Grupo Municipal do Partido Popular demos o agradecemento aos profesionais sanitarios por o traballo que levan desenvolvido. Pois se lle molesta, ten dous problemas. Aguantarse tamén un pouquiño, vale? E, por suposto, señor Rouco, claro que nos sumamos desde o Grupo Municipal do Partido Popular, que xa yo digo, a seguir traballando todo, incansablemente, todo o que ten que ver en materia sanitaria. Mais nada. Si, señora Vázquez, non me quedan turnos de intervención para que me poida volver a contestar, pero entendo que vostede é coñecedora das cifras e, sobre todo, da comparativa do gasto en sanidade, por extensión tamén en atención primaria, dende o ano 2009 ata o actual. Entendo que vostede é coñecedora diso, entendo que vostede é coñecedora do evidente recorte que, para con todos estes servizos vinculados, se ten producido. Eu creo que me expliquei bastante ben, entendo que sempre son respetuoso con vostede, co seu grupo municipal. Vostede sabe perfectamente que a mí non me molesta que vostede, o Partido Popular, valore o traballo destes profesionais. Eu fago e entendo que o Partido Socialista tamén está niso. O que a min me parece que é de tratar de parvos o conxunto dos concelleiros aquí representados é que para non abordar o debate que ten que ver cas competencias do seu partido na Xunta de Galicia, vostede poña a venda nos ollos de valorar ese traballo apuntando aos outros grupos como que o que interpelan, o que critican é o traballo dos sanitarios e non a propia xestión ao respecto da sanidade. Eu creo que é público, eu creo que é evidente que o que a sanidade e a atención primaria necesita son fondos. O que a sanidade e a atención primaria necesita son investimentos. E, lóxicamente, como ben lle dixo a señora Rouco, o que necesita a sanidade e a atención primaria é unha aposta clara precisamente polo público, cousa que o seu goberno en todas as administracións, pero fundamentalmente na autonómica, non está pola labor. Nese sentido, o noso posicionamento vai na liña do que din dentro do Partido Socialista e por isto que vamos votar favorablemente a esta moción. Mais nada, moitas grazas. Unha vez que está suficientemente debatida esta moción, vamos a proceder a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada cos votos a favor de Vilalba Berta e o Partido Socialista e a abstención do Grupo do Partido Popular. A seguinte moción, esta vez sí, voulle dar a palabra ao señor secretario para que lea os acordos. É unha moción do Grupo Político do PSOE. Solicitar a Xunta de Galicia a adopción dun decreto polo que se aprobe a delimitación do tramo Vilalba-Betanzos como integrante do Camiño Norte de Santiago, segundo resulta da memoria xustificativa. Notificar este acordo xunto coa memoria xustificativa a Xunta de Galicia a fin de que incoe o procedimento necesario para a adopción do decreto correspondente. Así mesmo, notificar o presente acordo ao Parlamento de Galicia, Delegación do Goberno en Galicia, as Deputacións Provinciais de Coruña e Lugo e o resto dos concellos do tramo Vilalba-Betanzos.
encomendar á Alcaldía a adopción das medidas necesarias para a efectividade do presente acordo en coordinación cos demais alcaldes e alcaldesas dos concellos do tramo. Brevemente vou a facer unha exposición máis que nada para os que nos estén seguindo polas redes ou que nos vayan a seguir posteriormente. Trátase de unha iniciativa que se ven desenvolvendo aproximadamente desde fai un ano a raíz dunhos estudios que se fixeron en Betanzos ao facer o anuario brigantino. Descubreuse que había importante documentación sobre o camiño, a variante ou a extensión do camiño norte de Vilalba a Betanzos. Así figura documentada, os grupos políticos teñen a súa memoria donde ven claramente documentado de que existía esa variante que enlazaba do camiño norte desde Vilalba a Betanzos e ali uníase o camiño chamado Camiño Inglés. Desenvolvéronse unha serie de estudios para solicitar da Xunta de Galicia e, sobre todo, a través da petición ao Cabildo da Iglesia que fixera un recoñecemento como esta variante, digamos, do Camiño Norte e, por tanto, que se concedera o outorgamiento de que facendo estas etapas este camiño se foran selando e ao chegar a Santiago deran dereito a obter a compostelana. É dicir, por parte da Igrexa tamén era recoñecida esa posibilidade, esa realmente documentado variante ou prolongación do camiño norte, o paso pola nosa vila e que enlazaba con Betanzos. Son 8 concellos que están implicados en este trayecto, gobernados por distintas formacións políticas e en outono foi asinado por los 8 alcaldes e alcaldesas esa concesión de ter dereito ao selo para as etapas e todos os concellos implicados pois é unha forma de promocionar o noso territorio, a nosa vila, en este caso, que é sempre importante en calquera momento. Vilalba está atravesada polo Camiño Norte, pero tamén pode contemplarse esta variante que pon todavía máis en valor o noso territorio e a cantidad de patrimonio que temos de todo tipo. Saben ben todos os vilalbeses e vilalbesas, pois patrimonio cultural, por suposto, patrimonio arqueolóxico, patrimonio paisaxístico, é unha forma máis, unha ferramenta máis para proceder a esta expansión e promoción da nosa vila. Por lo tanto, pido nos concellos en que se propón esta resolución, este acordo, han sido aprobados por todas as formacións políticas e pídolle tamén os componentes da Corporación de Vilalba que así o fagan co seu voto a favor. Estás, Sí, bueno, pois moi boa tarde a todos. Pois, señora alcaldesa, eu empezo por anunciarlle que nosotros nos vamos a abster en esta iniciativa. E nos vamos a abster non por unha cuestión de fondo, vámonos a abster por unha cuestión de forma. Mire, plantexa vostede unha iniciativa interesante, unha iniciativa atraínte, pero isto non son formas de traela a debate nin de pedir o apoio da corporación para unha medida deste tipo. Se nosotros apoyamos esta iniciativa co que vostede simplemente co que nos acaba de informar, que non o poño en tela de xuicio, pero co procedimento que seguiu, significa que somos parvos. Eu creo que temos dereito a unha explicación máis detallada, como ten dereito non só nosotros, sino as persoas que votan ao Partido Popular e creo que toda a cidadanía de Vilalba. Mire, o tema do Camiño de Santiago recoñecemos que efectivamente é un tema de trascendencia, pola riqueza, polo dinamismo e polas circunstancias que aporta. Nosotros
Nosoutros non nos opoñemos, lóxicamente, a que ninguén solicite a ampliación do camiño, nin estamos absolutamente en contra de naide, pero o que si entendemos que as formas hai que guardalas. Sabe vostede que o camiño de Santiago é un camiño que ten consideración patrimonial, son camiños de Santiago que están determinados na lei de patrimonio e é verdade que se pode modificar tanto os camiños que hai como o trazado dos camiños que existen. Pero esa modificación hai que facela con arreglo a unhos procedimentos. Os camiños de Santiago non se determinan nin por adhesión popular, nin tampouco a piñota. Nosoutros descoñecemos cousas como, por exemplo, elementos fundamentales para determinar o carácter de ruta xacobea, que é o arraigo da tradición, a cultura, os datos antropolóxicos, o impacto que pode ter esa ruta no lugar. Descoñecemos a documentación, incluso coa que se fai esta petición. E nos pide o apoio para algo que eu non acabo de entender, tal como está redactada tampouco a iniciativa. Por un lado, fala de proposta da presidencia e por outro traino en forma de moción, pero empeza por pedirlle á Xunta, mellor dito, á Corporación, que solicitemos á Xunta a adopción de un decreto polo que se aprobe a delimitación de ese tramo. E acto seguido pide que notifiquemos á Xunta, xunto coa memoria xustificativa, ese acordo para que incobe o procedimento. A ver, habrá que empezar por pedirlle á Xunta que inicie o procedimento en función do que resulte do procedimento, pois, lóxicamente, pedir que dicte o oportuno decreto. Si empezamos por pedirlle que pida o decreto e despois que expida o decreto e despois que inicie o procedimento e que se lle dé a conta ao Parlamento, a Delegación de Galicia, as Diputacións, creo que estamos empezando a casa polo tellado. Habrá que empezar polo principio. Hai un procedimento determinado. De feito, sabe que a Xunta de Galicia ten agora mismo firmado un convenio de colaboración co Centro Superior de Investigacións Científicas para que o Instituto de Galego Padre Sarmento elabore ferramenta metodolóxica con base científica que permita determinar cales de esas rutas que se propoñen poden ter o carácter de ruta xacobea. Mire que hai unha pila delas que están agora mismo facendo esa tramitación: o Camiño do Mar, a Vía Cúnin, o Camiño de San Rosendo, o Camiño Miñoto, o Camiño de Muros, o Camiño de Muxía por Brandomil, o Camiño de Mariñán. Lóxicamente, hai que determinar se reúnen esas características. É un proceso complexo, é un proceso complicado. É lógico que sexa así. Hai que modificar a lei de patrimonio, hai que dar rigor e seriedade ao Camiño de Santiago, que eu insisto, todo o mundo ten dereito e pode solicitar que pase por todos os lugares, pero non se pode convertir tampouco en unha especie de tómbola a ver quen é o que o leva ou deixa de levar, senón que ten que responder a unha metodoloxía extraordinariamente determinada. Si nosotros tuveramos elementos de xuicio para poder pronunciarnos, pois, evidentemente, a lo mellor, o noso criterio variaría. Pero, eu lle pregunto, trouxo este tema, xa digo, non sei se como proposta, se como moción, nin porque unha cousa nin a outra. Tuvo a Comisión de Asuntos do Pleno, non informou absolutamente nada deste particular. Puido haber reunido os portavoces e explicarlles a situación e a circunstancia pola que se facía ou se pide esta adhesión. Non fixo nada de nada. Traino de matute e pola porta de atrás para que nosotros expresemos unha adhesión e eu quero manifestarlle. Non se trata de que eu estea de acordo, non se trata de que os meus compañeiros estean de acordo. É que eu, por exemplo, non podo saber cal é a posición que ten a xente do Partido Popular, nin sei siquiera, porque aquí en debate en Vilalba ningún debate se abreu sobre este particular, se a xente de Vilalba está de acordo con esa proposta ou non está. Eu non poño en dúbida que seguramente o estea, pero, lóxicamente, hai que facer as cousas ben. Ten que traer vostede elementos de xuicio e, polo tanto, nosotros poderemos opinar con fundamento. Por eso, eu lle propoño unha cousa: deixa a proposta encima da mesa, explique claramente que é o que se pretende. Si hai unha comisión que está facendo os traballos para a elaboración dese tramo,
que nos informe e, lóxicamente, nosotros podemos opinar con coñecemento de causa. Da maneira que atrae é un modo de proceder que demostra o que vostedes veñen facendo permanentemente, é dicir, a transparencia traslúcida. De dentro para fora verase moito, pero de fora para dentro non se ve absolutamente nada do que fan. Eu digo, nosotros astémonos non porque esteamos en contra de que se recoñeza ese tramo, senón que nos parece unha falta de respeto a esta corporación e ao pobo de Vilalba a maneira en que vostedes traen este tema a debate no pleno. Eu pídolle que dea explicacións, que deixe o tema sobre na mesa e na próxima sesión plenaria nosotros non temos inconvinte en debatilo e pronunciar definitivamente a nosa posición. Senón, a nosa postura, lóxicamente, vai a ser de abstención porque tampouco queremos manifestarnos en contra dun dereito que entemos que a xente ten legitimidade para exercelo. Ben, concordando na cuestión que apuntaba o voceiro do Partido Popular no tocante ao procedimento e aproveitando tamén a súa primeira intervención para dar a benvida ao novo secretario, señor Abeleiro, turismo. Dende que romperon vostedes o goberno de coalición, por fin escoitamos ao Partido Socialista falar de turismo e fano para instar a Xunta. Claro, o grosso da súa iniciativa política consiste en interpelar a Xunta. Eu tamén son moi contrario ao actual goberno da Xunta, pero semella que vostedes, no que ten que ver co eido propositivo, soamente se sinten cómodos nesa dicotomía permanente. Vilalba Aberta xa lles anuncio que, como dicía máis alá da cuestión do procedimento, vai apoiar a súa reivindicación, quer aproveitar o debate desta moción para ir un chisquiño máis alá. Porque, claro, a fraseoloxía de compre aproveitar o camiño norte en tanto que potencial turístico e económico para Vilalba, lémbrame a min moito a ese tan manido hai que apostar polo rural, non podemos deixar morrer o rural, en fin, palabrería política barata para que despois iso non se concrete en absolutamente nada. Vilalba Aberta non tivo moito tempo, señora Abeleiro, sabe vostede ben, para demostrar o que era quen de facer nun goberno municipal, pero nese pouquiño tempo comezou a traballar nalgúnas cuestións, entre elas nunha estrategia municipal de turismo en base á mesma nós queremos hoxe aquí interpelalos. A nosa folla de ruta baseábase nunha proposta de colaboración público-privada que, tomando en consideración as propias potencialidades da nosa vila e das nosas parroquias, contemplara como horizonte a medio prazo facer do concello de Vilalba o destino líder do turismo interior da provincia de Lugo a través dunha oferta conxunta que aglutinara os nosos recursos culturais, os nosos recursos artísticos e os nosos recursos gastronómicos. Por ben, vayamos por partes. Facilitar a colaboración profesional do sector a través dunha política de coordinación municipal coa creación da Mesa Municipal do Turismo. En que situación teñen vostedes isto? Están interesados en facilitar esta colaboración co sector? Segundo, reforzar o posicionamento no mercado dos produtos vinculados á nosa oferta turística, propoñéndolle aos profesionais do sector o aproveitamento dos acontecementos culturais e deportivos de maior relevancia para a comercialización de paquetes turísticos. Siguen vostedes traballando nisto? Terceiro, reforzar o posicionamento turístico do concello potenciando a presenza de Vilalba nas comunidades de viaxeiros e asinando acordos con axencias e operadores turísticos en liña. Disto algo, señora Abeleiro, ou tampouco? Cuarto, reformulación total da oficina de turismo, mellorando a súa sinalización, vinculando ao persoal dependente á RPT e reforzándoa a nivel orzamentario. Como levan vostedes este asunto, señora Abeleiro? Deseño e posta en marcha dunha aplicación web que ofreza todo o necesario para disfrutar ao máximo o viaxeiro da nosa vila e das nosas parroquias. Información esencial para preparar a viaxe, co visitante non se poida perder absolutamente nada e que teña a información precisa xeolocalizada sobre os puntos de interese vinculando o museo, por exemplo, os nosos monumentos patrimoniais, parques, etc., cos restaurantes, cas tendas e cos locais de ocio nocturno. Como avanzan vostedes con iso? E, por último, creación de novas rutas turísticas guiadas á altura do noso patrimonio cultural, do noso patrimonio arquitectónico, do noso patrimonio ambiental. En definitiva, señora Abeleiro, liderar, en tanto que somos a capitalidade comarcal, a posta en marcha de novos proxectos de rutas turísticas
rutas, por exemplo, imagínese vostede vincular unha ruta a Torre de Caldaloba, unha visita a Caldaloba ou a Lagoa de Cospeito, coa posta en valor da Pena Grande, a Roza das Modias ou os nosos cemiterios neogóticos, entre outros. Nada tampouco entendemos que hai de avances neste senso. Señora Veleiro e señores do Partido Socialista, máis alá do que vostedes plantexan na moción, que xa lles digo que vamos votar a favor, a miña pregunta é a seguinte, creo que tamén lle interesa aos veciños e as veciñas unha resposta. A parte, señora Veleiro, con respeto yo digo, de lle pagarmos entre todos un viaxe anual a Fitur para non presentar, estará de acordo comigo, absolutamente nada no que ten que ver coa estrategia turística, poderían vostedes dar conta do seu traballo ao respecto da promoción turística? Mais nada, moitas grazas. Ben, pois vou empezar por responder primeiro ao señor Renda. Realmente hoxe estamos a debatir unha moción. Pode usted falar desa, se quere máis información de outros aspectos da área de turismo, pode o solicitar por escrito, pode presentar as iniciativas que queira, pero non é o motivo neste momento que temos que proceder ao debate da moción, senón podemos estar aquí horas e horas falando de outros temas que son alleos ao contexto desta moción. Señor Bamonde, realmente dubido que se haya leído o que é a proposta da moción, porque moitas das cousas que usted cuestiona veñen aí explicadas. Cando se fixo a convocatoria do pleno, sí, estaba aí o desglose da propia proposta. Decía vostede ao principio que non se poden modificar así de boas a primeiras os camiños de Santiago, por suposto, pero é que en ningún momento se propón ningunha modificación. O Camiño Norte ten todo o seu percorrido, senón que é engadir unha variante que está unha variante non, un añadido, un plus máis que está documentado de forma que está recollido pola historia. Vou a ler o que vai na proposta da moción. Plantéase así porque foi un acordo tomado polos 8 concellos afectados nos que gobernan tamén en algún deles precisamente persoas do Partido Popular. A iniciativa naceu de persoas de distintas cores políticas, tamén de persoas do Partido Popular. Non vamos a intentar favorecer nin defender ningunha postura partidista, nin moitísimo menos. Vou a limitarme a ler unha parte da que é a presentación, a exposición de motivos. A partir dese momento, falaba antes que no mes de outubro do ano pasado nos habíamos reunido en Betanzos todos os alcaldes e alcaldesas para seguir avanzando nesta iniciativa. Eso publicitouse, saliu en redes, nas propias páxinas do Concello e tamén na prensa. É dicir, sabían ou deberían saber, ou ao menos, de que estaba esta iniciativa en funcionamento. A partir dese momento, desta reunión de outubro, o Grupo de Amigos do Camiño Norte, tramo Vilalba Betanzos, deu un marxe de tempo para que se fixeran aportacións e actos seguidos solicitouse á Fundación Monteagudo a redacción dunha memoria do Camiño Norte de peregrinación a Santiago de Compostela no tramo Vilalba Betanzos, acompañada das memorias específicas para cada concello que incorporan, como é de rigor, información textual, fotográfica e planimétrica detallada, e esas memorias foron trasladadas a todos a cada un dos concellos: Vilalba, Xermade, Guitiriz, Monfero, Aranga, Irixoa, Paderne e Betanzos. Como era lóxico, seguiuse na redacción desas memorias e metodoloxía empregada no decreto 158/2014 do 27 de novembro, polo que se aproba a delimitación do Camiño de Santiago do Norte, Ruta da Costa. A este respecto, este Concello, en coordinación con todos os demais do tramo Vilalba Betanzos, quere deixar claro que non é o seu propósito derogar nin enmendar o citado decreto, senón complementalo con tramo de camiño plenamente documentado que conflúe en Betanzos co camiño inglés, cuxa delimitación foi aprobada polo decreto 110/2014 de 4 de setembro. Polo tanto, o que expresamos nos puntos é solicitar á Xunta a adopción dun decreto. Foi acordado
presentalo así en forma de moción polos 8 concellos que delimitan esta proposta desta ampliación deste camiño. E o segundo punto pon notificar este acordo xunto coas memorias xustificativas a Xunta de Galicia a fin de que o estude e, por suposto, quen ten que tomar a decisión é a Xunta de Galicia. Nos simplemente solicitamos que teña ben mirar as memorias onde vai toda a documentación e, se lle parece que está documentado e que cumple con todos os requisitos, que aprobe esta ampliación. Simplemente, por tanto, pedimos que o Partido Popular reconsidere a súa posición. Quizá se podía achacar ou facelo ahora mismo nesta época, é que canto antes se vaya tramitando, como efectivamente requiere uns estudios digamos complexos para tomar esas determinacións. Solo voume pasar un segundinho. Pois por eso, canto antes o iniciemos, mellor, porque o ano xacobeo, o segundo ano xacobeo, este ano de 2022, e por eso queríamos que se encauzara o antes posible. Efectivamente, como dixo o señor Bamonde, hai moitísimos outros lugares que están pedindo novos recoñecementos de camiños xacobeos. Nos creemos que está documentado e así o acordamos os 8 concellos e por eso pedimos, traemos esta proposta. Sí, moitas gracias. Mire, señora alcaldesa, eu recórdolle un bello dito da xudicatura. Cando un ten un pleito e vai ao abogado e pregunta se ten razón, a resposta que lle sobe dar o abogado é moi simple. Mire, non chega con ter razón, hai que ter razón, pero hai que pedila e teñenche que dar. E para dar a razón non a pode dar nin vostede, nin eu, nin ninguén. Ten a que dar o órgano que teña competencia para dala. E o órgano que ten competencia para dala ten que seguir un procedimento determinado onde se determinen os requisitos e as circunstancias. E vostede, eso era o que tiña que haber feito. Non facer o procedimento, pero sí dar as explicacións oportunas. Alba a mí, que xa vai tempo que veñen falando coa xente de Betanzos, pareceme moi ben, que publican nas redes, pareceme moi ben, pero eu non teño por que saber que é o que lle fala a vostede aos señores de Betanzos e demais concellos, nin o que lle falan eles a vostede. Se vostede está facendo esa negociación que implica o Concello de Vilalba, hai un momento en que tería que dar unha explicación. Que traballo lle costa reunir os portavoces e explicarlles, mira, hai este problema, queren o apoio do Concello de Vilalba e podémolo facer. Eu pregúntolle, que concellos son os que tomaron esa determinación? No expediente aquí non figura por ninguna parte. Quéreme dicir cando adoptaron o acordo? Eu non o sei. Dice vostede que o adoptaron favorablemente. Donde figura esa circunstancia? Claro, dirame, home, estou dicindo eso, eu non dubido que vostede falte a verdad, pero eu nun expediente necesito ver todas esas circunstancias e esos elementos. Está remitida á Xunta esa documentación? Pois eu non o sei, polo que explica aquí parece que non. Se non lle remite, como, lóxicamente, vai a pedir un acordo? Solicito o Concello de Betanzos ou esos concellos que promoven a adhesión ao convenio da Xunta co CESIF para determinar as condicións que deben de especificar se reúne as condicións de ruta xacobea. Na referencia que eu teño, entendo que non. Probablemente dai ven esa especie de reviravolta rara que fai de pedirlle primeiro á Xunta que dicte un decreto e despois acompañar a documentación para que inicie o procedimento. Dice vostede que non sei ler eu. Oiga, será posible que non saiban redactar entonces vostedes, É o que redacta, é o que lóxicamente pon por escrito as cousas, é como donde hai letras calan barbas, pois eu teño que cinguirme ao que pon aquí. Eu o que lle reprocho non é a adhesión ou deixar de adherirse a esa ampliación do Camiño Norte. O que lle reprocho a vostede, porque é unha maneira xa reiterada de proceder con esta oposición é a falta de respeto absoluta a través de falta de información nun tema tan elemental e tan simple como este. Con recoller a cada un dos grupos e explicarlle detalladamente o que se quere, podíamos resolver este tema, pero vostede opta por traerlo aquí pola porta de atrás. Dice que estaba a documentación, eu non sei onde estaba, eu recibina media hora antes do pleno. En calquera dos casos eu tampouco son quen para xulgar se esa documentación que figura aí
é correcta ou non é correcta. Eso que non ten que determinar son os organismos, as academias e os centros científicos e de ese tipo que teñen que resolvelo. Non son eu quen para xulgar se esa documentación que ven aquí é determinante ou non. Pídolle, porque non deixa o tema sobre a mesa e, lóxicamente, tomamos unha determinación no seu momento con coñecemento de causa. Non o quero. Agora sí. Ben, eu reitérome no anterior. Entendíamos que había que profundizar, entendíamos que a estrategia turística era merecente como mínimo dunha explicación tamén do goberno municipal. Remitímonos ao que antes dixemos, vamos a apoiar esta iniciativa, pero, señora Beleiro, isto é unha advertencia, queda menos de un ano, entendo que a veciñanza, fundamentalmente a veciñanza que votou cambio, isto non lle chega. Mais nada, moitas grazas. Bueno, voulle respostar, señor Mamonte, é que leino literalmente do que é a proposta que está na convocatoria do pleno, non a recibiron media hora antes. Media hora antes pode que recibiran o que lles mandei por correo porque de tal da memoria, pero no corpo do momento que se fixa a convocatoria da presentación da moción, que é o que acabo de ler, xa se dice os concellos que foron, como se fixo. A proposta de moción foi por a decisión de que se presentara así, donde no primeiro punto se solicita a Xunta que adopte esa posibilidad de recoñecer esta ampliación do camiño, vamos a llamar. E no segundo punto xa dice notificar este acordo xunto coas memorias justificativas para que a Xunta valore. Evidentemente, non somos nos quen de impoñer ningún criterio. Pola nosa parte, non hai ningún problema en deixalo para o próximo pleno, pero como vostede mismo decía, que era un procedimento, un proceso largo, que iba, bueno, ter o seu tempo. Por eso o traíamos nesta sesión plenaria precisamente para que se fora avanzando nesa transmisión á Xunta para que poida tomar unha determinación que é quen está capacitado para facelo. Entonces, realmente, bueno, simplemente por dar un pouco máis de tempo, se queren estudiar toda a documentación, pero foi un acordo que non vamos a variar, porque se faga un estudio pormenorizado das memorias, porque están documentados por unha fundación que ten o seu prestixio, e que estamos cuestionando que realmente os estudios que están feitos son fútiles, vamos, que non son... E volvo a decir, neses 8 concellos están gobernados tamén, algúns deles, por o Partido Popular. E tamén na participación en elaboración de todo este proceso, pois realmente participaron tamén personalidades do Partido Popular pois moi vinculadas a estes estudios. A maior parte dos componentes da corporación estamos a favor. Entonces, realmente, por operatividade, creo que é mellor que procedamos a votación para seguir adiante. Eu non me queixo dos informes ni dos estudios. Do que me queixo é da información que nos deu vostede a nós para pronunciarnos sobre este tema. Pero, bueno, creo que xa dixen repetidas veces hoxe que na propia corpo da moción vai explicado onde está a documentación e quen fixo a memoria. Entonces, bueno, vamos a proceder a votación. Votos a favor de esta moción. Votos en contra. Abstencións. Ben, queda aprobada os votos a favor do Grupo Socialista de Vilalba Berta e a abstención do Grupo do Partido Popular.
sí. Ben, agora sí que a seguinte moción que do Grupo Político do Partido Popular sobre o polígono industrial Sete Pontes, como tamén o Grupo Político de Vilalba Berta ten unha moción similar coa mesma temática sobre o polígono, pois vámolas debatir conxuntamente porque realmente os plantexamentos van a ser postos en común. E despois, eso sí, a hora de votar, se non hai acordo entre ambos propoñentes, pois votaríamos por separado. Entón, señor secretario, lea os dous acordos das ambas mocións dicindo de que grupo son. Moción del Grupo Político del Partido Popular. Instar ao Concello de Vilalba iniciar o expediente de venda das parcelas anunciadas en 2 ocasións polo equipo de goberno do Plan de Sectorización de Entre Pinares antes da próxima sesión plenaria ordinaria. Rematar o expediente de ampliación do polígono con modificación das normas subsidiarias para a creación do solo industrial, adhesión ao programa Concello Doing Business para o fomento da implantación e fixación de empresas no municipio, aprobar un plan de sinalización viaria que contemple por unha banda as marcas viarias na calzada e por outra as sinais verticais para unha maior visualización e evitar accidentes no polígono Sete Pontes de Vilalba, iniciar unha limpeza nas beirarrúas, bacheo nas vías de comunicación, desbroce nas zonas que se encontran en pésimo estado, limpeza na rede de alcantarillado e instalar un sistema de amarre para os contenedores do lixo, ditas actuacións no polígono industrial Sete Pontes. En cuanto a la moción del Grupo Político Vilalba Berta relativa a ampliación do polígono industrial de Sete Pontes, logo de 5 anos de parálise municipal. Propón ao Pleno do Concello de Vilalba a adopción dos seguintes acordos: que o equipo de goberno do Concello de Vilalba se comprometa a traer ao Pleno Ordinario de Xullo o expediente 3762/2017 relativo a ampliación do polígono industrial de Sete Pontes, que o Concello de Vilalba poña a venda as 6 parcelas recepcionadas para uso industrial dentro do Plan de Sectorización de Entre Pinares, que a alcaldesa do Concello de Vilalba proceda a inmediata convocatoria da Comisión Informativa de Desenvolvemento Local, Emprego, Comercio e Turismo, figurando na orde do día as seguintes propostas a tratar: a posibilidade de pôr en marcha un programa de bonificacións fiscais para a contratación a pequena e mediana empresa, a posibilidade de aumentar o gravame aplicable a aquelas parcelas de uso industrial que non teñen actividade industrial nin comercial, a adhesión do Concello de Vilalba a iniciativa dos Concellos Emprendedores Doing Business co fin de que Vilalba estea mellor posicionada de cara a beneficiarse de subvencións e captar investimentos. Bueno, moitas gracias, señora alcaldesa. A verdade que é curioso que a agrupación socialista levamos preto dunha hora e cuarto de sesión plenaria presentou 2 mocións, 2 puntos da orde do día. Isto é claramente unha orde do día baleira de contido. Trae 2 explicacións. Están vostedes en modo electoral e necesitan ir contra a administración que máis inviste en Vilalba, 9 millóns de euros datos do ano 2021, e pode ser tamén que se deba que son incapaces de rellenar a orde do día sen asuntos, sen xestión, sen organización, e nada sabemos daquela cuestión que decía o señor Fernández que para o próximo pleno traería 1 millón de euros para o rural. Pois probablemente o traigan nun pleno extraordinario urxente que convoquen dun día para outro, pero instamos a que o presenten canto antes, xa que as pistas do rural están en estado lamentable, señor Fernández, en estado lamentable. Pero, bueno, vayamos á moción que nos trae hoxe aquí. O polígono Sete Pontes de Vilalba nace a finais dos anos 80 co obxectivo de agrupar unha serie de actividades industriais que están relacionadas e que teñen á súa disposición servizos para o desenvolvemento da súa actividade. Na actualidade, o polígono está formado por máis de 200 empresas que dan emprego a persoas do municipio vilalbés, pero tamén a toda a comarca da Terra Cha. A presencia de pequenas e medianas empresas familiares do municipio completouse coa chegada de empresas foráneas e de varios servizos como o albergue de peregrinos, o parque de bombeiros ou mesmo a inspección técnica de vehículos. A paseniño, o polígono foi medrando con cada vez máis empresas que se instalaban no noso polígono por varias cuestións importantes e que aquí creo que podemos coincidir de que a creación de empleo é o importante a hora de que vaya medrando pouquiño a pouco o noso polígono. Un polígono situado estratégicamente, tamén con boas comunicacións
E dai a importancia de seguir impulsando e dándolle o pulo que merece para que sexan máis os empresarios, os directivos interesados en investir na nosa vila. Falar de investimento é falar de creación de emprego e da dinamización da nosa economía que repercute en sectores importantes como o comercio da nosa vila. A necesidade de ampliación é latente, por elo o Concello de Vilalba levaba anos estudando e traballando para a realización dunha nova ampliación. A creación de 300 metros cadrados de solo industrial resolvería dita necesidade, conseguiría a captación de novas empresas e a ampliación doutras xa existentes. Logo de que o anterior equipo de goberno, o goberno do Partido Popular, dese pasos nese sentido, creemos que para o actual equipo de goberno tamén é un reto importante e creemos que se deben dar pasos canto antes. O Grupo Municipal do Partido Popular leva preguntando en diferentes sesións plenarias ao equipo de goberno, o Partido Socialista, sobre a situación na que se encontran a ampliación do polígono, xa que non vimos ningún avance deses últimos 3 anos, simplemente pequenos anuncios. E fai unha pequena cronoloxía. O 5 de xullo de 2021, a través das redes sociais, o Partido Socialista, o equipo de goberno, anuncia que poría á venta 6 parcelas de propiedade municipal que lle correspondían da ampliación do polígono de Entrepinares. Mais nada se soupo. Escasamente fai 3 meses, en plena crise do transporte, o 18 de marzo de 2022, saía novamente a señora Veleiro a través das redes sociais a venta das 6 parcelas do plan de sectorización de Entrepinares. Moito anuncio, moito bombo, moito platillo, pero seguimos sen avances significativos. A maiores observamos como día tras día o polígono atópase nun peor estado. As marcas viarias son case inexistentes, a sinalización é moi feble, hai moita suciedade. Eu non lles quero enseñar estas imaxes, están recollidas esta semana. Eu creo que o poden ver dando un paseiño ou senón pasolles estas pequenas fotografías. Eu creo que as fotos falan por si solas, pero senón, xa lles digo, poden pasear un pouquiño. O estado é pésimo no que se atopa o pulmón económico da nosa vila. Persoas que visitan as empresas do noso polígono levarán unha gran percepción, pero negativa, do descoido absoluto no que se atopa o noso polígono. E dende o Grupo Municipal do Partido Popular consideramos que se deben dar pasos en positivo polo ben do crecemento económico da vila, polo ben do creación de emprego e, por suposto, pola dinamización dos nosos autónomos empresarios. Traemos a debate esta moción de impulso, sen ningunha crítica, simplemente que rogamos que sexa aprobado polos grupos tanto de Vilalba Aberta como do Partido Socialista. Pero o que é máis importante, non sirve con unha única aprobación. Debe levarse a cabo e que se fagan as xestións necesarias para que o noso polígono sexa coñecido e se desexen captar novos investimentos. Creemos que os 5 puntos que trae a debate o Partido Popular a esta sesión plenaria non é necesario un gran recursos económicos, senón é necesario unha xestión. Decimos de iniciar o expediente de venta das parcelas anunciadas en 2 ocasións polo equipo de goberno e, por suposto, traelo antes da próxima sesión plenaria ordinaria, rematar canto antes o expediente de ampliación do polígono coa modificación das normas, teño aí unha equivocación, subsidiarias para a creación do solo industrial, por suposto, a adhesión ao programa Concello do Business para o fomento da implantación e fixación de empresas no municipio, aprobar un plan de sinalización viaria que contemple esas marcas viarias na calzada que creo que son evidentes por absolutamente todos e tamén esas sinais verticais para esa mellor visualización. Había moitos empresarios na reunión que mantivemos dende o Grupo Municipal do Partido Popular que, máis que coñecían, ben lles caraba que coñecían o polígono, porque o que son as marcas non as vían. E como 5º punto, iniciar unha limpeza das beirarúas. Eu creo que aquí pódese ver como está falta de bacheo nas vías de comunicación e o desbroce das zonas que se encontran en pésimo estado. E tamén nos facían unha reclamación desa limpeza de alcantarillado e, por suposto, instalar un sistema de amarre para os contedores do lixo
E creemos que son actuacións, 5 puntos importantes, primordiales, que non son exixidos polo Partido Popular, que tamén, senón tamén pola Asociación de Empresarios Sete Pontes. Decía que 5 asuntos primordiais para que o pulmón económico da nosa vila sexa a envexa de moitos concellos polo seu avance, pola súa xestión, pola cantidade de empresas e, por suposto, polo forte crecemento na creación de empresas, contando sempre co seu apoio, quedo á súa espera. Máis nada, moitas gracias. Ben, señora Beleiro, un futuro en Vilalba para a veciñanza traballadora, para a mocidade e para a pequena e mediana empresa. Nin máis, nin menos. Así de simple. Así definimos, dende Vilalba Aberta, a campaña e a proposta que hoxe traemos a pleno. Unha iniciativa que a pasada semana nos levou á sede da Asociación de Empresarios de Sete Pontes e que pretende proxectar o compromiso inquebrantable do noso grupo municipal coa necesaria ampliación do polígono. Por dúas cuestións fundamentais. A primeira, porque entendemos que toca pôr ao servizo do tecido empresarial de Vilalba toda a nosa forza e traballo institucional co obxectivo da ampliación, e segunda, porque entendemos tamén toca pôr ao servizo dos traballadores e traballadoras do Concello de Vilalba toda a nosa forza e todo o noso traballo institucional co obxectivo da captación de postos de traballo para eles. E señores do Partido Socialista e tamén señores do Partido Popular, nós falamos, claro, esta moción circunscríbese única e exclusivamente na necesidade de tomar a iniciativa diante dos 5 anos de parálise en nos que, bueno, non o digo eu, dino os empresarios afectados, Vilalba deixou pasar máis de 30 empresas e arredor de 300 postos de traballo. Señora Beleiro, repito, máis de 30 empresas e arredor de 300 postos de traballo por dúas cousas fundamentais. A primeira, a inacción do Concello, e a segunda, a especulación na primeira fase. Sábeno vostedes, é sabio, a veciñanza. A carón do polígono hai 300.000 metros cadrados que de poñerse a producir resolverían os problemas do Concello non só de cara á captación de novas empresas, senón que tamén con vistas á ampliación das xa instaladas. E de novo, señores do Partido Socialista e señores do Partido Popular, dende Vilalba Aberta falamos de datos e falamos de datas. A primeira, a documentación para a legalización do chan, modificación puntual das normas subsidiarias, foi entregada xa en 2017. Pero o que pasa é que no que levamos de legislatura non houbo absolutamente ningún avance. En segundo termo, o Goberno segue sen pôr á venda as 6 parcelas recepcionadas para uso industrial dentro do plan de sectorización de Entrepinares. Señora Beleiro, señores do Partido Socialista, non se pode consentir e é por isto que traemos a cuestión a pleno. Pero, señores do Partido Socialista e señores tamén do Partido Popular, ampliación sí, pero actuando contra a especulación. Dende Vilalba Aberta tamén somos claros e non enganamos absolutamente a ninguén. Cualificamos de indecente a especulación da primeira fase e é por isto que na xuntanza co tecido empresarial local contrastamos tamén a idea trasladada por eles de aumentar de xeito considerable o gravame aplicable co fin de garantir a produtividade daquelas parcelas que non teñan actividade nin industrial nin comercial. E por último, e remato, complementario do anterior, dende Vilalba Aberta queremos trasladar aos grupos con representación municipal 3 propostas claras e nítidas. A primeira, comentaba o secretario cando enunciaba o corpo da nosa moción, bonificacións fiscais para a contratación á mediana empresa, unha medida fiscal nunca antes explorada no Concello, máis de contrastada eficacia á hora de fixar poboación en municipios rurais e semirrurais. Contei 10 concellos na Comunidade Valenciana que están a levar a cabo, 2 en Castela e León, os 2 casualmente gobernados polo Partido Socialista, e 5 candidaturas do Partido Socialista ao longo do país, aquí en Galicia, que o levaban no seu programa electoral. O segundo, tamén claro, a negociación dun acceso directo ao polígono coa autovía
do Cantábrico, unha reivindicación histórica do conxunto do tecido empresarial que pretende darlle un mellor servizo ao polígono e incentivar que cada vez máis empresas fixen aquí o seu centro de produción. E, por último, comentou unha voceira do Partido Popular e, neste senso, máis alá das diferenzas, concordamos absolutamente. A adhesión á iniciativa dos concellos emprendedores do Business, fundamental para captar investimentos e para que Vilalba, en última instancia, estea mellor posicionada de cara a beneficiarse de moitas subvencións. Señora Veleiro, en base a isto e a todo o anteriormente exposto, vai a por diante o noso máis firme e sinceiro chamamento ao consenso. Sen empresas, sábeno vostedes, sabémolo nós, e industria non haberá futuro. Por nós, polos nosos fillos, aínda estamos a tempo. Mais nada e moitas grazas. Espera, Luis, espera. Moi boas tardes a todos. Eu entendo que o tema empresarial sempre é importante e dentro da economía moito máis. Hai que dicir que as empresas, evidentemente, eu non sei onde saca o dato, señor Renda, de que 30 empresas quixeron vir para Vilalba, porque eu só falou comigo unha, se lle tramitou todo, dúas, mellor dito, unha é un supermercado que xa está funcionando, máis outra empresa que se lle deu preferencia por un tema dun matadoiro tamén. As cousas hai que dicir, eu non tuve conhecimento de máis empresas. Se hai algún deses señores que vostedes se reuniron e está dicindo eso, pois evidentemente con nós non falaron e, polo tanto, se lle fai máis caso a unhos señores que se reúnen, que evidentemente que ao que lle está dicindo este concelleiro, pois xa é un pouco o seu problema. Evidentemente que todos estamos de acordo que o tecido empresarial, ademais, nestes momentos está pasando por unha situación complicada, iso non nos podemos obviar, e sobre todo despois dunha pandemia, e sin botarlle a culpa a ninguén, como facía a señora Sandra Vázquez antes, se refería a cuestións un pouco de que a Xunta non podía, que unha cousa ou outra no tema sanitario, e evidentemente que aquí hai unha serie de cuestións que sí que é importante de resolver. Más ou menos a moción podese dicir que concordan as dúas, tamén as fotos daquel día que se celebrouse un día as fotos, outro día debeu ser outros, as fotos que se publicaron polos distintos grupos que a Asociación de Empresarios do Polígono, que, por certo, aquí non nos pediron ninguna reunión tamén, xa lo digo claramente. Entón vamos un pouco a tratar os temas que veñen aquí. O iniciar o expediente das parcelas anunciadas entre Pinares. Pois ben, tuveron moi fácil de pedir esta información claramente na Comisión de Urbanismo, non solicitaron absolutamente nada. Xa lle vou dicir que hai un pequeno problema. Primeiro, cando houbo o tema da recepción desa obra, que tuveron que poñer un tema de Vegasa a maiores, entón non se pode recepcionar porque o Concello entendía, os técnicos, que a iluminación non podía ir como iba debido a que tiña que Vegasa ter unha línea independiente como si se fixo, e ora atopámonos cun problema que a empresa lle dice ao Concello, que é que hai unha sentencia que tiña un particular, que supoño que lle documentarían tamén, porque a mellor supoño que o sabrían algúns dos que estaban nesa reunión. Hai unha sentencia onde entre Pinares, no tema de apelación, pois perde esta sentencia. Co cual, cal é a cuestión que está pasando aquí? Que as parcelas que pertenecen ao Concello son as afectadas nese litixo en concreto, co cual pode haber un tema de que, se nós vendemos as parcelas, evidentemente esteñamos vendendo unha cuestión que non corresponde ca realidade, porque están afectadas e non lle poderíamos dar licencias. Entón, iso puderon preguntar, porque era moi sinxelo, porque nós temos todo, absolutamente todo preparado. Mire, puderon pedir hasta canto se iba a licitar cada parcela. Xa lles digo o precio, porque tamén está feito o informe no mes de marzo, que tampouco pediron, porque non se preocuparon. A parcela vai salir, as 6 parcelas, cada un, a 35,65 euros o metro cuadrado. Porque está pedido o informe correspondente. A maiores, outra cuestión que ocorreu, que tamén xa quedou, parece ser, resolta estes días, porque tamén era un trámite complicado. Cando os señores do Partido Popular se foron do Concello, pois a señora Sandra Vázquez, que era concelleira desto, que con isto non lle quero botar ninguna culpa, non se preocupe, aparecen catastradas como agrario, non como industrial.
co cual tampouco podíamos vender as parcelas, porque o uso po que estaban tampouco se podía facer. Os servicios administrativos do Concello naquel momento dixeron é mellor recepcionar o tema das parcelas e despois notificar o catastro. Isto se fixo aproximadamente o día 24 do 3, o día de hoxe, pero non só deso, sino das 12 parcelas que aparecían. Todo, que son en total 13, xa hai un cambio do uso, porque o único que tiña cambiado entre Pinares non tiñamos nin as zonas dotacionales, nin as zonas de aparcamento, non tiñamos cambiado absolutamente nada. Sí que estaban registradas, pero non estaban cambiadas, co cual tampouco podíamos sacar a licitación. Vamos a ver, eu penso que con estas explicacións é suficiente, salvo que o Partido Popular e Vilalba Berta queren sacar as licitacións. Isto, se queren sacar a licitación, non hai problema, pero a responsabilidade non vai ser deste grupo, evidentemente, porque depois se hai algún que non pode construir, non o vamos a asumir. Eu penso que as explicacións, pero isto xa se pudo preguntar antes, que non había problema ningún en explicalo. Respecto ao expediente de ampliación, eu penso que os grupos da oposición, neste caso, teñen razón. É dicir, independentemente que a señora Sandra Vázquez, que tuvo un lapsus que dixo 300 metros, son 300.000, pero non pasa absolutamente nada. Pero cal é a cuestión? A empresa encargada é Rueiro, que llevamos a rescindir absolutamente todo. É imposible poñerse en contacto con esa empresa. Por activa, por pasivo, ese señor se lle encargou o proxecto de todo isto, é totalmente imposible, evidentemente, que se poña en contacto, co cual tenemos que buscar outra empresa para que colla o toro polos cornos e se poña. Pero tamén é unha cuestión fundamental, que non nos olvidemos. O Concello non ten capacidade para desenrolar os 300.000 metros. Porque é imposible, eso terá que ser a Xunta de Galicia. Nós podemos facer o trámite final, temos o tema da auga, temos todo, que esta empresa quedou un facelo que non o fixo o tema da modificación. Co cual, os 300.000 non podemos asumilos económicamente, pero sí que estamos de acordo en firmar os convenios que sexan necesarios que a Xunta de Galicia. Non pasa absolutamente nada. Respecto a adhesión ao programa Concello Doc Business para o fomento, sí, non temos problema ningún en mirar este asunto, porque nos parece interesante. É dicir, o Partido Popular no seu momento, evidentemente, que se aprobou, non se tramitou, e non vamos ter ningún máis mínimo problema, porque ao final, vamos ver, moitas das cousas que piden aí, implementámolas este ano, como foi o ano pasado, mellor dito, como foi non pagar licencias de apertura. Non se pagaron. Dar facilidades no tema da construción con licencias a baixo coste, que era o 1%. Pasamos do 2 ao 1. Moitas destas cuestións que fomos dos poucos concellos que o fixemos, ou ningún o fixo, de aplicar, como así o dixo a propia Asociación de Empresarios da Construción de Lugo, felicitándonos por tomar medidas fiscales que non se atoparon noutro sitio, tamén non fixemos. Respecto ao tema do que dice o señor Renda, respecto ao plan de señalización e por aí, eu sí que estou de acordo totalmente nunha parte, noutra non podo estar totalmente de acordo. Mire, nosotros presentamos 3 veces un proxecto á Xunta de Galicia. 3 veces. As 3 veces, hoxe, esta está sin resolver. 2 denegadas. Cando o conselleiro se reuneu con empresarios aí, estaba a señora alcaldesa, prometeu que iba a aprobarse e que se iba a firmar calquer cuestión para resolver isto do polígono. Mire, nós non temos problema ningún en firmar un convenio co conselleiro para solucionar este tema, pero este ano tamén nos lo van volver denegar. E temos todo feito, é dicir, señalización vial, aglomerado e todo, porque además chamase reforzo de firme e señalización nas rúas do Castiñeiro, do Salgueiro, a Tibre, no Parco Empresarial de Vilalba. É dicir, é como se chama o proxecto que tampouco pediron ningún dos dous grupos, nin se preocuparon deso, e nos veñen agora aquí exixindo. En febreiro do 2022 se volve a presentar este proxecto de 149.000 euros. Evidentemente que tenemos que pagar un repaso e por eso, neste sentido, entendo que sí que hai que retirar estes puntos, porque claro que son de obligado cumplimento, pero, señora Sandra Vázquez, non nos exixan a nós, cando a Xunta de Galicia non está poñendo un euro, dixo usted ora 9 millóns de euros en Vilalba, usted suma o SAF, suma todo, pero por que non firma ningún convenio co Concello de Vilalba, canto estes días firmou co Concello de Friol, 700.000 euros, 700.000 euros, firmou con outro Concello Carballedo 800.000 euros. É dicir, e aquí non se firmou un solo convenio por parte da Xunta de Galicia nun acto de deslealtad
tan grande que non se acorda, pero nosotros estamos dispostos a firmar con a Xunta de Galicia, vamos a un 30%, se fai falta pagar. Xa estou dicindo, fai as xestións, que usted está ali, e por que non as fai? Respecto da especulación, eu estou de acordo co que dice o señor Modesto Renda, evidentemente. Tanto foi así que nós, cando entramos, por parte dos servicios técnicos, denegáronse nun expediente 7 licencias. 7. A unha empresa que quería que despois de estar ano e medio sin resolver ese expediente. Ano e medio. Eu non era concelleiro naquele intre, no 2018. Pero pasou ano e medio para declarar unha ineficacia dunhas licencias. Entón estamos totalmente de acordo. Non se preocupe, señor Renda, que isto non vai quedar, vamos a facer caso e vamos a levar a outras instancias, porque nós xa cumplimos. O que non cumpriron foron outras instancias, porque vostedes supoño que non saben nin como se compraron esas parcelas e cales son os condicionantes. Seguro que non informaron, porque se informaran non diría con isto dicilo aquí. Respecto ao autovía do Cantábrico, vamos a ver, eu penso que hai que ser un pouco realistas. Temos unhas condicións viais que nos permiten perfectamente entrar no polígono, que temos conexionado todo. Eso é unha situación que é poñer unha entrada, eu teño que ser por a vía de Lanzós, porque eu xa non sei que sentido ten eso. Eso é un brindis ao sol. Por lo tanto, nós estamos dispostos a votar certos puntos de aquí, sin problema ningún, porque nos parece importante en algunhas das cuestións, pero xa digo, pois que as explicacións están claras. A ver, señor Fernández, tan simples contestacións ás respostas que me deu vostede, puido darllas á Asociación de Empresarios Sete Pontes. Dice vostede que non solicitaron reunión. É o equipo de goberno, podrá chamalos vostede e informalos de cales son os problemas que hai. Última reunión co equipo de goberno, 12 de junio de 2020. Iso é a importancia que lle dan vostedes á Asociación de Empresarios e aos empresarios vilalveses. E volvo a comentalo. Mire, que teña que ver, debería facelos pensar, un pouquiño, que a moción presentada polo Partido Popular e polo Partido de Vilalba Aberta, que somos antagónicos, xo leva comentado en numerosas ocasións o señor Renda, debería facelos reflexionar que algo están facendo mal. Moi mal, porque levan 3 anos sen xestionar absolutamente nada. E cada vez menos para o que ten que ver co polígono industrial. Deu agora vostede algún tipo das contestacións que se leva feito. Mira, levamos feito preguntas á señora alcaldesa e respostas sempre, estamos en ello, despois de las vacaciones. Esas son as respostas que sempre daba. Así que non me veña vostede dicindo que deron pasos axigantados no que ten que ver coa ampliación ou coa venta das parcelas. Coas ventas das parcelas, alegrámonos de que nos dé as correspondentes contestacións. Pero teño que aclararlle varias das cuestións. En relación ao expediente de ampliación, que falaba vostede dos 300.000 euros, do que se está traballando nos 100.000. Sí. Dice vostede que a ver se a Xunta de Galicia pon máis cartos. É que, a ver, a Xunta de Galicia é a única institución, administración, que pon diñeiro é a que máis inviste en Vilalba. E vostede dolle, non lle gusta. E non lle gusta. Se quere paso un Excel con todas as inversións que leva feito a Xunta de Galicia, non só en materia económica, non só en materia do que ten que ver co polígono, senón tamén en materia sanitaria, en materia de educación, en materia do rural. A vostede moléstalle todo o que teña que vir da Xunta, por eso tuveron que rellenar o pleno. Pero mira, desta firma que acaba de facer a señora alcaldesa e o presidente da Diputación, deses 500.000, deses 500.000 euros, mira, ainda lle dan, dese plan único, ainda lle dan para invertir no plan de señalización que vostede tanto alardea de que vai a facer no polígono industrial. Sí, vostede dixo que a ver se a Xunta de Galicia puña algo, pero deses 500.000 euros que vostede tanto alardea, pois mira, invistan algo nesa parte, porque dos 3 anos que levan de goberno, no polígono industrial, voulle dicir a cantidade que vostedes invertiron. Cero. Pero mira, para aclarar algunhas das cuestións ao señor Renda, en canto á especulación, señor Renda,
Mire, levo escoitando en numerosas ocasións que houve especulación na primeira fase. Igual por descoñecemento, e non o critico, porque eu tamén descoñecía e preguntei, tamén yo digo. A primeira fase do polígono foi un proxecto piloto gracias á colaboración de moitos empresarios e pequenos autónomos que se embarcaron nese proxecto. Explícome. Cando camiñas nun proxecto como o polígono, sabes que hai moito recelo ao comezo. Todos os proxectos teñen ese pequeno, todo o mundo recela intentar embarcarse nun proxecto como é o polígono. E gracias ao espírito colaborador de autónomos vilalveses, logrouse que hoxe coñezamos como Polígono Industrial Sete Pontes e creo que debemos recoñecer ese mérito deses autónomos e deses empresarios. E a maiores, a diferencias das outras fases, as parcelas, señor Renda, explícome, as parcelas que pertencen á primeira fase non teñen dereito de revisión, é dicir, non se pode cambiar o seu uso. Sen esquecer que moitos dos donos desas parcelas son falecidos e incluso hai moitos herdeiros que non están vinculados co mundo empresarial. Iso é en relación á especulación. En canto ao punto terceiro da súa moción, eu pido que me explique un pouquiño a que se refire con esas bonificacións, unha maior concreción, basicamente. Por que yo digo? Porque non é competencia deste Concello, e senón que mo indique o señor Fernández, de a eliminación ou a bonificación de algúns impostos, porque sabe vostede que hai horquillas nas que se pode bonificar e non na totalidade. E xa remato, señora alcaldesa, e tamén que nos aclare o punto terceiro B, a que grama vai afectar, a que parcelas o vai a ocoller, que explique, profundize un pouquiño máis, sobre todo no apartado del terceiro, que é onde temos serias dificultades de comprensión que vostede se quere referir. Mire, e xa remato, señora alcaldesa, señor Fernández, creo que é unha moción simplemente en positivo, nunca criticando nin facendo nada. Creo que debería ter un pouquiño máis de chegar a ben, sentarse cos empresarios, que é o único que piden, e intentar explicarlle todos os problemas que teñen, máis nada. Ben, varias cuestións, lóxicamente por alusións. A primeira, claro, señor Fernández, o problema de todo isto, e non é a primeira vez que yo traslado, é que vostedes pecan sempre de poñer o carro antes cos bois. Vostedes o 5 de xullo do ano pasado, do ano 2021, publicaban nas redes sociais do Concello a seguinte nova: o Concello de Vilalba porá a venda 6 parcelas, propiedade municipal que lle corresponden na ampliación do polígono de Entrepinares. Claro, vostedes xogan moito con esta sorte de anuncios para que, diante da cidadanía, parece que vostedes están facendo algo, cando, ao final, as cousas, pois, como vostede ben acaba de explicar agora, son un pouquiño máis complexas. O lóxico, e o mesmo lle dixen cando vostedes anunciaron a bombo e pratos que ian regular o aparcadoiro subterráneo da Praza da Constitución, é que primeiro teñan todo listo, todo contrastado, e despois o anuncien nas redes. En segundo termo, di vostede que non nos preocupamos os grupos da oposición por presentar solicitudes e solicitar información. Bueno, eu teño que contradicilo, non sei, o Partido Popular sufixo. Vilalba Aberta si pediu información, concretamente a relativa aos expedientes que estamos a tratar, o 3762/2017 e o 255/2016, relativos, pois, á ampliación dos 300.000 e a de Entrepinares. Solicitámolo o 3 de xuño, fai uns días. Polo tanto, neste senso, tamén teño que corrixir o que vostede di. Outra cuestión, tamén para nós moi importante, fala de que hai dúas fotos, claro, falta a terceira, falta a súa co tecido empresarial. E a pregunta é, por que vostedes non informan, como ben dicía tamén aquí este respecto a señora Vázquez, o tecido empresarial, porque nós, eu, en tanto que concelleiro, vin por rexistro as solicitudes que dende esta asociación, a Asociación de Empresarios de Sete Pontes, fixeron ao goberno municipal para ter unha serie de reunións que non foron contestadas. Isto vino eu, e eu dixo vostede que se nós queríamos a uns ou a outros era problema noso. Eu creo a todo o mundo, pero sobre todo creo o que vexo. Precisamente por iso non son crente, porque creo o que vexo. Eu vi unha serie de solicitudes sin contestar, e neste senso creo, se vostede me ensina outra cousa, pois creerei no vostede tamén, pero
o que vin foi unha serie, insisto, de solicitudes sin contestar. En cuarto lugar, tamén fundamental, eu creo que os veciños e as veciñas de Vilalba, e digo moito nesta sesión plenaria, non son parvos, empezan a percibir, entendo que os que nos están vendo agora e os que nos verán despois, unha vez rematemos na grabación, empezan a percibir que a Vilalba non chegan empresas e non chegan postos de traballo por unha cuestión que é exactamente a mesma que porque non temos centro de día. Dixo vostede, a Xunta, o problema é a Xunta, e a señora Vázquez di que o problema son vostedes, e así estamos, unha partida de tenis, o que pasa é que, claro, o tenis é entretenido porque hai artistas aos marxes da rede. Aquí, no canto de haber artistas, hai sofistas, xente que intenta enganar e retorcer o argumento para que pareza que están facendo moito e que o rival non fai nada e ao revés. E mentras os veciños e as veciñas de Vilalba a velas vir. E por contestar un poquinho, señora Vázquez, o que vostede plantexa, a especulación non a denuncio eu só, ni na denuncia de Vilalba Aberta. Pode preguntarlle vostedes aos empresarios constituídos na Asociación de Empresarios de Sete Pontes, denuncian a eles. Eles mesmos foron críticos ca especulación e a señora Fernández pode concretalo. Nós xuntámonos con todas aquelas asociacións do Concello que nos piden unha xuntanza. Somos tremendamente transparentes. Lóxicamente, podemos censurar algunhas cuestións que membros de algunhas asociacións poden facer, pero xulgámolo a título persoal como representantes dos vilalbeses, e é por isto que sempre digo que somos unha forza política preparada para gobernar, non somos nin moito menos sectarios, todo o contrario. Escoitamos a todo o mundo, reunímonos con todo o mundo e actuamos en consecuencia. Claro, o que ten que ver cos impostos, vostede preguntaba no tocante as bonificacións fiscais, pois lóxicamente serán os impostos que o Concello ten competencia sobre eles, vostede sabe perfectamente cales son. E neste senso, a nosa moción non propón a aplicación destas propostas. O que propón, e deixeme que a busque para lerlle concretamente, pon a posibilidade a inmediata convocatoria da comisión informativa. Lóxicamente, entendemos que non podemos impor con dous concelleiros unha serie de cuestións, entendemos que debe ser unha comisión informativa a que decida ao respecto das cuestións concretas que dinamicen o noso tecido empresarial, fundamentalmente no que ten que ver ca contratación. En definitiva, señores do Partido Socialista e señores do Partido Popular, remato, señora Veleiro, expliquen vostedes claramente cal é o problema. Expliquen vostedes claramente que unha administración lle bota a culpa a outra e ao revés, cando uns gobernan a culpa teñen os outros e cando os outros. Alégrome moito que a asociación esteña en contra da especulación, porque claro, un deles foi o que perdeu, foi a que lle denegamos as 7 licencias e que están refrendadas mediante sentencia firme sobre eso. Entón, alegramos moitísimos e con eso que nos acaba de dicir, pois nos vai dar un pulo para levar isto a instancias máis elevadas, que parece ser que se está parando este tema. Eso xa yo digo, o vamos levar dentro dunhos días. Eso, por lo tanto, así xa lle vou cortar o tema da especulación, porque vostede mesmo está propoñendo. Así que, usted pense que lle dixo da especulación. Pense un pouquiño, se é un pouco intelixente, que, bueno, que penso que lle meteron un gol pola escuadra a vostede. Entonces, é o gran problema que ten. Respecto ao que ten do tema fiscal, home, que eu penso que unha vez coincidimos o Partido Popular e nós, é que se lle está preguntando cales son, é que nin tan siquiera sabe cales son as competencias municipales fiscais. É que vostede ven aquí, bota unha demagoxia barata e nos ven dicindo que apliquemos o que é. Mire, se usted lera un pouco o que está preguntando de que sí que vamos estar de acordo ca aplicación de Omnibus, aí xa ven totalmente o que recolle. O que pasa que usted non leu nin tan siquiera aqueles son o que nos piden para formar parte deso, que son cuestións que veñen en licencias de obra, como lle estou dicindo, no IAE, etc. É que vostede non o leu, entón ora ven aquí e quere xugar a demagoxia. Despois nos dice que pideu po tema o asunto da ampliación. Estou lle dicindo que non hai problema ningún, e son 300.000 metros, que son os que figuran aí, e que a empresa, evidentemente, que hai que rescindirlle o contrato. O que eu estou poñendo arriba da mesa non estou dicindo nin que a Xunta nin o Concello, estou dicindo que o Concello non ten
capacidade económica para desenrolar un proxecto desa envergadura. A Xunta de Galicia desenrolou en moitos concellos o tema de os polígonos industriais. E cando teñamos, terá que ser tamén a Xunta de Galicia quen desarrolle este tipo de polígonos, porque nós non temos capacidade. Eso non temos capacidade. Despois, con respecto a señora Sandra Vázquez, evidentemente, dice, claro, é que a Xunta gasta moito, claro que gasta en médicos, claro, que gasta en profesores, e que aí debe sumar absolutamente todo, claro, pero que non firmou un solo convenio. Explíquellos mil veces por non se firmou un convenio. Aquí estamos dicindo que é a terceira vez que solicitamos a subvención para o tema do polígono industrial. É que se recolle absolutamente todo o que vostedes están pedindo. De facer unha cousa ben feita. E, sobre todo, dicirlle que o polígono industrial non é só o que está plantexando aquí. Tamén hai outra zona que se olvidaron durante moitos anos, que parecía que era un polígono privado. Tamén, ese polígono privado tampouco existía, que son 7.000 metros de zona verde e outros 7.000 de viales e de zonas que nos corresponde. Por certo, tampouco se preocuparon moito algúns empresarios que ali hai unha zona que se lles pode dar de 600 metros que é dotacional. Pero eso non lle lo dicen tampouco, señor Renda, tampouco lle lo dicen. Entón, mire, vostedes aquí veñen a xugar a demagoxia. Eu xa dixen que intentar xugar co tema de empresarial e, sobre todo, nesta situación que é moi complexa. As empresas están nos pasando mal. Eu digo, un pouco a mellor por experiencia, porque, por desgracia, moitas veces algún ten que ter algunhas cuestións, bueno, as empresas están aí. Entonces, non creo que en ningún momento nos ve dar clases a ninguén do tipo de que o que pode ser e o que pode pasar unha pequena e mediana empresa, e sobre todo cumplindo os requisitos que marca a lei, evidentemente. Entonces, nosotros estamos dispostos ao das parcelas, eu penso que o expliquei, se vostedes queren votar a favor, evidentemente nos vamos a votar en contra, e cada un terá que responder do seu. Se se queren sacar, nós xa explicamos o motivo. O rematar o expediente de ampliación, penso que estou explicando, non temos problema ningún, vamos a rescindirlle a empresa Rueiro por incumplimento, porque non colle o teléfono e non hai forma, e non só neste caso, sino que tamén ten outro plan que quere desenrolar o Concello, que se deron unhas licencias, tamén xa yo conto, que o home tamén está desaparecido, e que iso é unha cuestión particular, que é outro plan. O da adhesión, sin problema ningún, vámoslo a tramitar tamén. Respecto ao de señalización viaria, unha limpieza, home, vamos a ver, eu penso que o primeiro que temos que esperar é que resolva a Xunta, e si, a limpieza non, a limpieza, xa habrá que acometela, que non pasa absolutamente nada. Ora, o que non nos pode pedir a nós é que nos poñamos a votar todo o aglomerado, porque hai que votarlo todo, e hai que señalización. Claro, pero a foto que enseñou aí é moi ilustrativa. Sabe o que ten debaixo dese aglomerado? Terra, porque non ten nin firme. Non ten nin firme, iso olvidouse. Volvo a enseñala, xa verá como ve a terra. Por qué? Porque non ten firme, co cual hai que ir a un aglomerado non normal, senón vamos ter que aumentar o aglomerado. Respecto a Vilalba Berta, se compromete a traer o tal, é non imposible, mentre que non teñamos unha empresa que realice eso. É dicir, iso hai que dicilo, que o Concello poña, que puxeron outra vez o mesmo, poñense de acordo. Nós, evidentemente, que vamos a votar en contra por o que expliquei por un tema de seguridade xurídica. Que a alcaldesa do Concello procede a inmediata convocatoria, punto 3. Eso vamos a votar en contra, porque vostede mesmo non sabe absolutamente nin as cuestións fiscais que se lle están dicindo. É que non o sabe. E cuarto, a adhesión ao Omnibus, sí, tamén estamos de acordo. Co cual, nos pedimos que se vaya votando por punto, si se quere, sin problema ningún, e se non, teremos que votar todo en contra. Para que despois non se diga que non temos ánimo de facer cousas. Estas intervencións din máis tempo porque evidentemente ao ser dúas propostas considerei que era necesario. Coa proposta do equipo de goberno de modificar os acordos vamos a dar un turno, pero por favor que sea breve, simplemente... Non, porque eu estou facendo unha proposta do que está
estamos sea, dispostos a votar. É dicir, punto 1 se vota, se están de acordo, pero vamos a dar un minuto de intervención a cada un dos propoñentes. Porque eu xa dixen o que tiña. Luís, damos para ver se o aceptan ou non, simplemente. Entonces, un minuto. Partido Popular. Espera. Agora? Sí, señora Veleiro, se me permite. Bueno, a nosa vontade é que se vote por puntos, pero entendemos que hai puntos que se poden refundir. Por exemplo, o Partido Popular fala da adhesión á iniciativa dos concellos emprendedores, nós tamén, entonces iso entendemos que pode ser o mesmo punto, non ten maior problema. No que ten que ver coa... Pero señor Fernández, señor Fernández, se fora vostede tan amable de ter o respeto e a cortesía para con un voceiro da oposición mentres fala e expón, porque iba a dicir unha cousiña máis que ao mellor hasta lle interesaba. A cousa que iba a comentar é a seguinte: no que ten que ver coa data límite que nós poñemos de traer o expediente a pleno, non temos problema en refundilo co que propón o Partido Popular. Entendemos que a iniciativa parte do mesmo desexo, polo tanto tampouco temos problema. E no que ten que ver coas parcelas recepcionadas, ca venda desas parcelas recepcionadas para uso industrial do plan de sectorización de Entrepinares, tamén non temos problema en refundilo co que plantexa o Partido Popular, pois non ten maior diferenza. E no que ten que ver, lóxicamente, coa comisión informativa, vámoslo manter e vamos pedir que se vote, claro. Señor Renda, simplemente por aclaración, o punto terceiro, que nosotros o que preguntábamos é a que bonificación se refería e a que gravames, vostede o que propón é que se faiga esa comisión informativa e que ali se debata cal se pode modificar e que gravames se poden facer. Exactamente, nos estes apuntámonos, pero for necesario que claro, non están sometidos a determinación. Vale. En relación ao punto 4 e 5 que vostede non nomeou, xa que vai a ser o debate por puntos, como propuxo, perdón, a votación por puntos, tal e como propuxo o Partido Socialista, o punto 4 e 5, nosotros mantémolo. Totalmente, nos vamos a votar. Nos non o traíamos, pero iso, Nos o 4 vamos a votar. Xa rematei, señor Fernández, que non me deixe nin... O cuarto, nós evidentemente non nos vamos a comprometer mentras que non resolva a Xunta de Galicia e mentras que a Xunta non aporte absolutamente nada. É dicir, eso xa yo digo así de claro, porque, claro, entonces, eu entendo que a votación é instar o expediente da venta das parcelas. Claro, aclaren como é, porque... A ver, vou aclarar, señor. Claro, aclare, a ver, porque entre os dous un berenjenal que... Un momento. Tal como lle escoitei ao señor Renda, quedaría, señor secretario, disculpe as molestias, quedaría o primer punto tal e como ten o Partido Popular e o segundo, sí, xa o iba a dicir, señora Roca, e o segundo punto tal e como está. En canto ao terceiro punto, quedaría tal e como está redactado polo grupo de Vilalba Berta. Sí, bueno, é que son exactamente o mesmo. Entonces, nos redactamos... E a alcaldesa do Concello proceda a inmediata convocatoria. Pensei que falaba do... Bueno, pois o 3 do Partido Popular quedaría tal e como está. Quedaría 1, 2 e 3 tal e como están. Sí, el 3 de Vilalba Berta e o 4 e 5 do Partido Popular. Quedaría toda do Partido Popular e añadiríase a maiores o punto 3 de Vilalba Berta. Todo o Partido Popular e el 3 de Vilalba Berta. Sí, e a maiores el 3. Sí. Colla a moción do PP. Vale. Toda e a maiores o punto...
punto, Punto número... Claro. Creo que pode quedar ben así, non? Iniciar o expediente en canto sexa legalmente posible, la venta das parcelas anunciadas. Pero entón hai que quitar a parte antes da última sesión. Claro. Antes da Quedaría eliminada antes da próxima sesión plenaria ordenada. Sí, iniciar os 20 parcelas en caso sexa legalmente posible, iniciadas en dos horas. Bien, entonces procedemos a dar lectura. Sin dar lectura definitiva. Sí, mellor. Bueno. E imos votando por puntos. Primer punto, iniciar o expediente de venda das parcelas en canto sexa legalmente posible, anunciadas en 2 ocasións polo equipo de goberno do Plan de Sectorización de Entrepinares. Punto 2, rematar. Pasamos, votamos. Votamos, punto por punto. Votos a favor. Unanimidade. Punto 2, rematar o expediente de ampliación do polígono con modificación das normas subsidiarias para a creación do solo industrial. Unanimidade. El tercer punto, que a alcaldesa do Concello de... PP. Adhesión ao programa Concello Doing Business para o fomento da implantación e fixación de empresas no municipio. Votos a favor. Unanimidade. Cuarto punto, que a alcaldesa do Concello de Vilalba procede a inmediata convocatoria da Comisión Informativa de Desenvolvemento Local, Emprego, Comercio e Turismo, figurando na orde do día as seguintes propostas a tratar: a posibilidade de pôr en marcha un programa de bonificacións fiscais para a contratación a pequena e mediana empresa, a posibilidade de aumentar o gravame aplicable a aquelas parcelas de uso industrial que non teñan actividade industrial nin comercial. Votos a favor. 8. Non sei se hai algún defecto de comprensión, porque falaban na exposición de motivos. Claro, pero como aclarou o que se iba a estudiar nesa convocatoria, a mí o aclarou porque lle preguntei. a comisión, despois nosotros vamos falar... Eu fixenlle esa pregunta, vostedes estaban falando igual non estaban No. atención. A ver, votos a favor. Votos a favor. Por favor. 8. Votos en contra. 7. No ha lugar a abstenciones. Siguiente punto. Sería el quinto. No, estamos 7. Sí. Seguro que as ausencias están plenamente justificadas. É improcedente o comentario, señora Fernández. Siguiente punto. Punto 5. Aprobar un plan de señalización viaria que contemple por unha banda as marcas viarias na calzada e por outras sinais verticais para unha maior visualización e evitar accidentes no polígono Sete Pontes de Vilalba. Votos a favor. Unanimidade. E el sexto, si non me perdí, iniciar unha limpeza nas beirarrúas, bacheo nas vías de comunicación, desbroce nas zonas que se encontran en pésimo estado, limpeza na rede de alcantarillado, instalar un sistema de amarre para os contenedores de lixo, ditas actuacións no polígono industrial Sete Pontes de Vilalba. Votos a favor. Unanimidade. Vale. Todos por unanimidad, menos el punto 4. A ver. Por unanimidade
todos os puntos, agás o punto número 4, que non é por unanimidade, que queda cos votos a favor do Grupo do Partido Popular e de Vilalba Berta, e o voto en contra do Grupo Socialista. Ben, pasamos á seguinte moción, punto número 8 da orde do día, punto número 7 da orde do día. Antes de dar lectura unha moción do Grupo Político do Partido Popular sobre o Festival Independente de Vilalba, dado que por unha situación sobrevivida urxente a concelleira que desenvolveu todo o traballo do Festival Independente de Vilalba, pregamos ao Grupo do Partido Popular que a deixe enriba da mesa para o seguinte pleno, porque gustaríamos que a mesma poidera dar resposta. É unha petición. Cando se fan as cousas correctamente, se solicitan dunha maneira cordial por parte do Grupo Parlamentario do Partido Popular, non hai ningún tipo de problema en pospoñela para a seguinte sesión plenaria, agardando, por suposto, que a persoa, neste caso a concelleira de Cultura, esteña nas mellores condicións e sin problema podemos pospoñer. Moitas grazas, señora Vázquez, moitas grazas ao Grupo do Partido Popular pola súa comprensión. Pasamos entonces ao seguinte punto do orden do día, o punto número 8, que é unha moción do Grupo Político do Partido Popular sobre a situación de Trasa e servizos públicos. Señor secretario. Que se proceda coa máxima urxencia en un prazo non superior aos 15 días a convocatoria da Comisión de Asuntos do Pleno ou, no seu caso, a Comisión ou órgano que se estime oportuno co fin de estudiar e tomar as decisións pertinentes en relación ao convenio asinado coa Deputación Provincial ao respecto da prestación de servizos da empresa pública Traxa. Que coa mesma urxencia no mesmo prazo se proceda a convocatoria das respectivas comisións municipais sectoriais para o estudio e a adopción de acordos en relación á situación do centro de día, o contrato do lixo e a relación de postos de traballo, cuestións referidas no apartado terceiro da presente moción. Moitas gracias, señora presidenta. Ben, un exemplo práctico de como, guardando as formas, se poden resolver problemas o que non pasou na moción anterior. Bien, en relación con esta moción que presentamos, mire, andanse ahora facendo esa festa da Milagrosa, donde unha das tradicións é que cada un dos que leva un premio escolla unha canción cando lle colgan a medalla. Si lle deran un premio ao Concello de Vilalba, a canción que podía escoller era aquela de Pasa el cóndor pasa, solo que cambiando o cóndor polo tempo. Pasa el tiempo pasa e el Concello non hace nada, de nada. Por eso traemos esta moción que ten tres obxectivos fundamentales. A primeira, pedirlle ao Goberno axilidade na xestión de asuntos municipales importantes, pedirlle transparencia, explicacións sobre actuacións que se están reiterando no tempo e que non somos capaces nin de obter explicación, nin de sacar resultado positivo, e tamén alertar da existencia de problemas, algúns deles importantes. En primeiro lugar, por seguir o orden que figura na propia moción, falamos do tema controvertido de Traxa. Tema controvertido que xa o foi dende o momento inicial. Non hai que esquecer que o contrato con Traxa se fixo co informe desfavorable tanto dos servicios xurídicos como da intervención municipal. Un tema controvertido porque representa en realidad unha deixación de responsabilidade da xestión municipal, poñendo esa xestión en mans de outras administracións, moi especialmente porque altera as regras da competencia, exclúe a posibilidade de moitas empresas, singularmente de Vilalba, de poder acudir á prestación de esos servicios, e ben sabe vostede que ten un problema importante coa fixación do precio.
os sistemas de licitación pública de competitividade están establecidos precisamente para que todas as empresas podan concurrir en igualdade de condicións e tamén para que o Concello poda, evidentemente, a través da competitividade, sacar o mellor precio posible. Eso non ocorre no caso de Traxa. Traxa non negocia precios, Traxa impón tarifas. Traxa ten un precio público, se o quere o colle e se non quere o deixa, o cual, xa digo, é unha alteración clara da competencia. Pero, no caso de Traxa, sabe que había outro problema máis importante aínda. É certo que se fixo unha licitación que quedou deserta. A razón de quedar deserta a licitación, todos sabemos cal é, que son os salarios que posiblemente houbera que pagar as persoas que non o habían recibido por parte da empresa anteriormente concesionaria é que nos pliegos de licitación non se incluía nin o Concello se responsabilizaba da súa prestación no caso de sentencias judiciais ao respecto. En cambio, no contrato de Traxa sí que se introduce unha cláusula de salvagarda de tal maneira que se os xulgados obligan a pagar esa cantidade é o Concello o que se fai cargo delas. Ben, a pesar de todo ese tinglado, fíxose o contrato con Traxa, nosotros chamamos a atención, admitimos a súa realización por concurrir en aquel momento unha situación clara de emerxencia, que era que o curso estaba a punto de empezar, a empresa anterior estaba en situación de creba e o servicio había que prestalo porque obviamente é de inaplazable prestación. Pero aquela situación de emerxencia xa non se pode vender agora mesmo. De feito, o contrato fíxose con unha duración de 6 meses con posible prórroga por outros 6, que se fixo efectiva, pero que vence agora no mes de xullo. Emerxencia, en principio, non existe, porque xa hai un ano para haber tomado as medidas oportunas para restaurar ese servicio, ese criterio de competitividade. Pero o certo é que non sabemos absolutamente nada. O mes de xullo está á volta da esquina. Non sabemos se o Concello vai a dar por finalizado o contrato, non sabemos se vai a firmar un novo convenio coa Diputación, non sabemos se o vai a prorrogar ou non sabemos se vai a acudir á tradicional vía de feito, que como é un servicio público de inaplazable prestación, pois aí que se quede prestando. Ben, pois nosotros, a través desta moción, advertimos de que hai un problema grave con ese proceder. Supoño que a señora alcaldesa e a Corporación Municipal, lóxicamente, son coñecedores de que a situación de Traxa agora mismo pende dun fío. A situación de Traxa non a da empresa, senón a súa relación coa Deputación como consecuencia dunha sentencia do xulgado do contencioso de Lugo que anulou con nulidade de pleno dereito o trámite de adquisición de unha acción de Traxa por parte da Diputación, que era a que habilita a Diputación para convertir a Traxa en medio propio e, polo tanto, facer a prestación do servicio. Certo que ese trámite non é definitivo e que está recurrido pola propia Deputación e os avatares judiciais pois non se sabe hacia onde nos poden levar. Pero no caso de que se chegue a confirmar, sí que se plantexa ou se pode plantexar un problema de especial gravedade en canto ás consecuencias, porque, insisto, que decreto xulgado é a nulidade radical, na nulidade de pleno dereito, que non pode ser o acto convalidado, senón que queda inexistente xurídicamente, e as consecuencias. A ver, consecuencias todos sabemos que hai unhas consecuencias materiais e outras consecuencias patrimoniais e personais. En canto ás consecuencias materiais, pois a naide se lle escapa que habrá que acudir ás vías de feito e evidentemente Traxa non vai a ter que devolver os cartos, evidentemente o servicio que se prestou non se vai a desprestar e evidentemente as actuacións que se fixaron non van a desaparecer, eso é obvio, pero si é certo que pode haber unha responsabilidade, en primeiro lugar, responsabilidade patrimonial importante para a corporación municipal, unha responsabilidade patrimonial que pode que quede en nada. A ver, eu advirto e non estou con isto nin amenazando, nin tratando de asustar a naide, nin cousas polo estilo, Dios me libre de esa circunstancia. Poño en riba da mesa o tinglado. O mismo non pasa nada que calquera
pode facer unha reclamación patrimonial. Pensemos, por exemplo, algunhas das empresas que optaban a ese concurso, que foi declarado desierto, que se lle adjudicou a outra empresa e que agora resulta que é radicalmente nula esa adjudicación. Pode ser calquera dos traballadores que, como consecuencia da subrogación, agora están impedidos de entrarse. Pode ser calquer particular, pode ser calquera grupo político, e que agora estamos aquí nosotros, dentro dun tempo podemos estar ou non, e poden estar outros diferentes. Entonces, é un tema que hai que estudiar, e pode haber tamén, evidentemente, consecuencias de responsabilidade personal que son sempre desagradables. Xa sei que estou falando en hipótesis, pero é unha hipótesis nada irreal. Eu, o que chamo a atención é sobre a necesidade de, polo menos, blindarse ante esas consecuencias. En caso de que se produza esa declaración nulidade e alguén faiga reclamacións, home, non é o mismo cando se actúa de boa fe que cando se actúa de mala fe. Cando se actúa de boa fe, pois esas consecuencias se poden mitigar. Como se actúa de boa fe? Poñendo blanco sobre negro, reunindo a comisión, reunindo os grupos políticos, explicando a situación de Traxa, explicando a situación do tema e aclarando todas esas consecuencias. Aí está claro, o equipo de goberno pois non ten nada que ocultar. Pode haber un erro, neste caso por parte da Diputación, os erros na interpretación das normas, pois evidentemente hainos constantemente, pero as consecuencias son diferentes. En cambio, se hai ocultación, a ocultación representa afán de engañar, e o afán de engañar trae como consecuencia a mala fe, e as responsabilidades poden ser moito máis graves. Por eso, nos pedimos a reunión desa comisión, unha xunta de portavoces, o mecanismo que o equipo de goberno estima oportuno para facer o estudio desa cuestión. E logo facemos pois tamén un recordatorio de esos temas que permanentemente temos en tela de xuicio. O centro de día, un tema estrela, sacouse a licitación a compra de parcelas para a instalación do centro de día, e nosotros o que preguntamos que hai de realidade detrás deso, ou se iso non é nada máis que unha enseñación para perder o tempo, porque non vemos que detrás de esa licitación haxa un proxecto para facer un centro de día, non sabemos como se vai a financiar, e polo tanto que pedimos tamén que na comisión sectorial respectiva se estudie ese tema. O lixo, vai facer 2 anos que venceu o contrato do lixo, non se licitou, non se prorrogou, está en situación de vía de feito. A señora alcaldesa prometeranos que antes de acabar o ano 2020 se iniciaba a licitación, sigue sin realizarse. A realidade a que eu me temo, imagino que desde Vilalba Aberta se imaginarán o mismo, e vostedes o saben tamén, é que non van a licitar o contrato do lixo porque non teñen dotación económica suficiente para facelo, porque para eso sería necesario ou a modificación presupuestaria ou ben, lóxicamente, unha incorporación de remanentes. Pódese licitar co importe que ten actualmente, pero en ese caso non avanzaríamos nada e teríamos o mismo contrato que temos. E coa RPT tamén 3 anos sin avanzar. Fíxese que ahora mesmo temos puestos trascendentales a Secretaría e Intervención en situación de provisionalidade. O da Secretaría non o sei porque sempre estuvo coberto. De Intervención leva moito tempo sin cubrirse e habrá que empezar a pensar por que non se cubren as plazas aquí en Vilalba. A falta de personal é alarmante. Eu ignoro cales son as razóns de que a Secretaría pideu o traslado. Cada un ten as que lle pareza oportuna, como é lógico, as tensións son as de un lado e do outro, pero imagino que tamén a falta de personal para a atención desos servicios anda detrás desa cuestión. Agora, máis ou menos, está resolto, imagino, o tema da consolidación de emprego público. Pero, bueno, nosotros que pedimos que nos expliquen cal é a situación que teñen coa plantilla de personal do Concello e a ver se salimos do lío de Traxa da RPT, máis aló de decir, como dice a señora Rouco. Agora, ben, nós aquí somos tamén moi claros. Non podemos máis que censurar, dixémolo e dirémolo, a aposta do goberno do Partido Socialista polo mesmo modelo de xestión privada do Partido Popular. Isto é así e non hai marxe para rebatilo. 2 partidos que nesta sesión plenaria pois sempre fan o mesmo. Parece como que se pelexan moito, pero que comparten non só folla de ruta, senón que irresponsabilidade tamén diante dunha problemática a que afectou ás traballadoras do servizo de limpeza nos colexios, denunciada
por Vilalba Aberta en ata 3 ocasións no que vai de legislatura. Estou seguro de que lembran os señores do Partido Socialista cando en xaneiro do ano 2021 a unha empresa que acumulaba xa 3 meses nese intre de impagos, vostedes non só non lle retiraron o servizo, senón que lle permitiron seguir prestando o contrato, malia incumplir claramente o delimitado polos pregos. Nós lembrámoslo perfectamente, señora Veleiro, señores do Partido Socialista, e destes polvos, estes lodos, porque lles durou un ano, exactamente, a venda nos ollos da empresa pública saindo ao rescate dun concello en base á propia incapacidade do actual goberno e do anterior de asumir o fracaso da mesma xestión privada pola que seguen a apostar. É por isto que, diante da incomprensible aposta deste goberno municipal en minoría, que ao tempo que se autoproclama progresista persiste nunha modalidade de prestación pensada única exclusivamente para beneficio dunhas concesionarias que, a pesares de recibir miles de euros dos vilalveses e das vilalvesas, actúan sen ningún tipo de mecanismo de control municipal, Vilalba Aberta volve a emerxer como a alternativa ao bipartidismo, vinculando o acontecido á aprobación da necesaria relación de postos de traballo coa xestión pública deste tipo de servizos de pequeno volume de contratación como absoluta prioridade. Un instrumento, dixémolo, dicímolo e dirémolo, organizativo, que, non o digo eu, dio a propia legislación, permite ás administracións estruturar o persoal ao seu cargo en función das necesidades dos servizos que teñan ou que, lóxicamente, abriría a porta á prestación directa de servizos, pois, como antes dicía, non como de limpeza de colexios e instalacións municipais. Señores do Partido Socialista, dende Vilalba Aberta entendemos que non hai outro camiño. Para apostar polo público, teñen vostedes aquí un aliado. Para apostar polo mesmo modelo do Partido Popular non conten nunca co grupo municipal ao que eu dou voz. Mais nada, moitas grazas. Moi boa tarde. Gracias, alcaldesa. Señor Bamonde, menos mal que a moción chamase moción sobre a situación de Traxa e servicios públicos. Que o seu repaso, que non ten nada que ver con isto, tamén foi histórico, non? E menos mal que vai un pouco nesta mesma sesión dicía que o que redacta hai que cinguirse ao que di. Non sei se a señora Sandra Vázquez sabe ben o que redactou, porque polo menos firma os acordos. E, evidentemente, suste sopla, claro, pero cando dice que se reúne a Comisión de Asuntos do Pleno, home, a Comisión de Asuntos do Pleno reuniuse hai 4 días. Cando pide isto nun acordo, pois igual non sabía moi ben o que dicía, o que pensaba, ou o que quería dicir, non sabía por onde se andaba, porque, vamos, non me diga a min que non lle chirría un pouquiño poñer aquí que se reúne a Comisión de Asuntos de Pleno. Ou, no seu caso, a comisión ou órgano que estime oportuno, tira o balón ao aire despois do Concello que reúna a que lle pareza, co fin de estudar, tomar as decisións pertinentes. Vostede ten que saber, foi senadora, parlamentaria, gobernou aquí neste Concello, agora sigue neste Concello que a comisión non pode tomar, son informativas e non pode tomar ninguna decisión. Debía de saberlo. E, en cambio, o mete na parte resolutiva, na parte dispositiva para que o vote para que votemos todos esta situación. E o mesmo lle pasa na seguinte acordo. Volve a decir, adopción de acordos en relación... Non podemos tomar acordos nunha comisión, debía de saberlo, sabio, non? Sí, entonces, dígame a min, señor Bamonde, a que ven esta moción, se non ten ningún valor a hora de tomar ningún acordo tal e como está redactada. En segundo lugar, evidentemente, todos sabemos os antecedentes, todos sabemos as consideracións, todos sabemos que houve unha licitación, todos sabemos que a circunstancia pola que non foi licitada, non foi axudicada ese contrato foi precisamente por as rémoras que traían as disposicións salariais que tería que asumir a empresa que asumira a licitación deste proceso e quedou deserto. Non é que non participaran empresas, non é que non fora transparente, que quedou deserto. E ante esa situación, evidentemente, hai que tomar decisións. E a decisión é que os colexios non poden quedar sin limpar e que os colexios e auditorios non poden quedar sin conserxerías.
Eso tomou unha decisión, para eso se goberna, e vostede sabe, cando se goberna se toman decisións, e esa decisión foi, pois, bueno, acudir a unha encomenda de xestión para que un organismo, neste caso público, participara dese servicio e dera finalidade ao que se pretendía ter, non? E aconteceu. Evidentemente, eu non me falo dunha asistencia, sí, hai unha sentencia, que a sentencia dicía, según non me equivoco, se non me equivoco, dicía nada máis que fora un órgano incompetente para tomar a decisión, que fora a Xunta de Goberno que había de ser en pleno. Iso creo que foi xa revertido. Usted participa nos plenos de Diputación, sabe que estuvo no pleno de Diputación e se levou a un pleno. Agora, evidentemente, chegará o momento en que ese recurso e esa circunstancia pois dará unha razón ou quitará outra. Falaba de boa fe, fai un pouco tamén vostede, de boa fe tamén actuou o goberno vilalbés. Como estamos nestes momentos? Efectivamente, estánse producindo sentencias do social que, polo de agora, están exculpando ao Concello de Vilalba en todas elas. Tase unha circunstancia, evidentemente, que, como dicía o señor Bamonde, hai unha coletilla que dice que, chegado o caso, o Concello de Vilalba terá que facerse cargo desas indemnizacións aos traballadores. Bueno, cando cheguemos a ese río cruzaremos esa ponte, señor Bamonte, pero, mentras tanto, o lóxico é, e o que se sabe, que o traballo estáse prestando moi ben, que non hai ningunha queixa, que tanto os colexios como o auditorio, etc., están respondendo a situacións que se creaban, e neste momento, evidentemente, si a situación é que podamos convocar unha comisión, a señora Sandra Vázquez que nos diga que comisión quere que se convoque, pero evidentemente non para producir acordos, pois os acordos non se poden producir. Para iso está a Xunta de Goberno, para iso están outros órganos. E a partir de aí, pois, señor Renda, non se vanaglorie da súa posición de progresismo e de estar de esquerdas ou non, señor Renda. Hai que saber moi ben o que é unha privatización de servicios e o que non é. E iso, pois, o mellor non o ten usted excesivamente claro. Pero, bueno, de iso tamén podemos falar, se se dá o caso nunha comisión ou donde queira, podemos falar e tamén explicar un pouquiño esa circunstancia. Despois nos fala de contrato do lixo, nos fala da RPT, evidentemente. Hai dúas preguntas que se contestarán neste pleno a respecto, polo tanto, probablemente xa non teña nin que... Non as vou contestar agora, pois se van a contestar posteriormente. O que se lles diría que os acordos, e o que dicía o señor Bamonde anteriormente, que o que redacta hai que cingirse ao que se di. Se o que se di é que, tal e como están os acordos redactados, evidentemente, este grupo ten que votar en contra, porque é imposible levar, como lle digo, a Comisión de Asuntos do Pleno. Como vamos a convocar a Comisión de Asuntos do Pleno? Señora Sandra, usted dirá. Nada máis, moitas gracias. A ver, señor Vidal, corren outros tempos. Vexo que vostede sigue acostumbrado á vella política de disparar por elevación e botar balos fora e tratar de distraer. O primeiro que lle pido, sexa vostede valiente. Non se dirixa á señora Vázquez, dirixase a min, que fun eu quen presentou a moción, quen dirixeu a moción, pero fun eu quen interveu, e, polo tanto, as recriminacións faigamas a min en esa situación. Despois, moi ben, vostede non quere falar nin do lixo, nin da RPT, nin do centro de día. E de Traxa fala o que lle convén. O que pretende vostede botar balos fora e que non se fale de nada. Dice que o problema detrás é que, bueno, unha sentencia que fala de un órgano incompetente que se non ten maior trascendencia. Bueno, pois eu propoñolle unha cousa. Por que non aproban vostedes o presupuesto na Comisión de Goberno? Dá exactamente igual, según vostede, que máis dá que aproba un órgano que outro. Oiga, os órganos de todas as corporacións e de todas as institucións teñen unhas competencias regladas por lei. Cando un órgano fora da súa competencia dicta unha resolución, é unha resolución ilegal, total e absolutamente. Así que aquí o pleno teno que aprobar, o presuposto teno que aprobar o pleno do Concello. A comisión que se ten que reunir, home, deixe de divagar. Eu xa llo dixen con anterioridade que nosotros o que pretendíamos era pura e simplemente
falar, buscar información e estudiar os asuntos para tratar de abordar dende a boa fe e non dende a mala fe as consecuencias que se podan presentar. Comisión, chámelle vostede burro ao cabalo, que non quere reunir a de asuntos do pleno, reúna outra calquera. Falamos de comisións sectoriais, falamos para falar, decimos da comisión de asuntos do pleno, porque en outras moitas ocasións ten servido para abordar asuntos de interés. Reúna os portavoces se non quere coller ninguna comisión. Pero, faigame caso, señor Vidal, estoulle facendo a proposta, home, a do lixo, a da RPT e a do centro de día, máis con carácter de recriminación, pero a de Traxa con carácter positivo. Eu no tema de Traxa recoñezo a emerxencia. Vostede non me dice por que ten que seguir prestando Traxa ahora ese servicio, o que está facendo unha deixación de competencias municipales totales e absolutas. Estálle transferindo á Diputación a xestión municipal, por non falar de que a través da xestión da Diputación poderíamos estar pensando en chiringuitos, en cousas de outro tipo que eu non quero poñer encima da mesa, pero pura e simplemente o Concello ten que gestionar o seu, senón dentro de pouco eu imagino que a contratación e as actuacións e as obras con delegarllas á Diputación sobramos e non fai falta que esteamos absolutamente ningunos de aquí. E mire, para rematar un consello, o problema do goberno que lle falta empatía, pero como non lle vai faltar empatía se vostedes miran máis para atrás que para diante. Para construir o futuro hai que deixar de pensar no pasado. E a vostedes agora mismo a ilusión que sementaron cando ganaron as eleccións deixaron a perder. Agora mesmo, en vez de ofrecerlle alternativas ao pobo de Vilalba, o único que fan é ofrecerlle disculpas. E o que lle pido, collan o toro polos cornos, o único que lles estamos propoñendo é falar, é buscar explicacións, é buscar un entente cordial. Vostede, danlle unha caricia, responde con un couce, bueno, é o que quere que lle diga. Ben, eu recollendo a intervención do señor Bamonde, entendo e alégrome de que o señor Bamonde nas vindeiras eleccións municipais vai a votar a Vilalba Aberta, porque nós representamos precisamente esa alternativa. Aquí só caben dous modelos. O modelo fracasado da privatización do Partido Popular, señor Bamonde, súa e do señor Criado, continuado polo Partido Socialista, é un modelo que propón Vilalba Aberta. Claro, non estamos a falar de remunicipalizar un servizo que sería imposible pola propia legislación, como o de recollida de lixo, por exemplo, que tamén está baixo a competencia do señor Vidal e que está a velas vir. Ou tampouco falamos de remunicipalizar outro tipo de servizos, como de axuda a domicilio. Lóxicamente, entendemos que polos cambios legislativos dos últimos anos, sobre todo os relativos á aprobación da Lei Montoro, é imposible para un concello asumir un servizo desas características. Pero é que, claro, unha cousa son ese tipo de servizos e outra cousa son servizos, como antes decía, de pequeno volume de contratación como este, que xa foi público co Partido Popular. É que, claro, parece aquí que vimos nós de revolucionarios, o Partido Popular tivo este servizo baixo un modelo de prestación directa e non pasaba nada. Polo que nos din traballadoras da época, non pasaba nada. Os colexios seguíanse limpando e o servizo funcionaba máis que ben. Foi un goberno do Partido Popular o que decidiu invertir iso e foi un goberno do Partido Socialista o que decidiu apuntalar iso. E dixo vostede, señor Vidal, unha cuestión coa que eu non estou de acordo, porque, claro, fala de tomar decisións. Vostedes son goberno e toman decisións tarde. Claro, porque vostedes, cando entraron ao goberno, con nós como socio nese intre, sí, señora Vázquez, nese intre de goberno, pero sen esa competencia, vostedes sabían perfectamente o que había para que a empresa. É como antes lle dixen, cando esa empresa acumulaba 3 meses, nin máis nin menos que 3 meses de impagos, vostedes que tiñan na man retirarlle a prestación non o fixeron, permitíronlle seguir prestando o contrato malia, como antes dicía, incumplir claramente os pregos. Polo tanto, si estamos de acordo con que o Partido Popular pode modificar esa cuestión, entendemos que esa comisión non pode tomar decisións tal como rezo anunciado, pero nos estamos moi contentos de que se vexa a diferencia evidente de dous modelos e, particularmente Agustín, estamos moi contentos de que te unas ao barco de Vilalba Aberta. Entendemos que non vai ser o último votante do Partido Popular, e do Partido Socialista tamén, que se une ao barco e nós seguiremos tecendo alternativa. Mais nada, moitas grazas.
Moi ben. Pues claro, yo me lo digo, me lo como, me lo guiso y me digo lo que yo quiero y es así, vale? Pois é unha maneira de expresar as cousas e evidentemente non llevou a quitar esa maneira de facelo, a ningún, evidentemente a Agustín tampouco, faltaría máis, está claro que sí. Agustín, sabemos que cando se produceu o acordo pola Xunta de Goberno da Diputación Provincial non foi porque o dixera un presidente, foi porque houbo un informe xurídico oportuno que avalou esa toma de decisións, non foi simplemente unha situación graciable. Por lo tanto, vale, tomouse, agora un tribunal dice que non, vamos a esperar o que pasa, nada máis. Lixo RPT, xa te digo, vai haber contestacións a esas preguntas para que se sepa como están as situacións, evidentemente. Podemos vir solicitar ao pleno unha moción sobre Traxa e meter o lixo, meter a RPT, meter o centro de día, porque aquí podemos falar de todo. Podemos ter unha parte dispositiva de acordos que obviamente debería de modificarse, porque senón todo o que se faiga nesas comisións non vai a valer. E en segundo lugar, pois Modesto, pois bueno, se tú estás tan convencido de que eres tan bon, pois eu non te vou quitar a túa ilusión. Pero evidentemente, como decía Agustín, non vai ser Agustín, nin vai ser Modesto, nin vou ser eu, nin vai ser o Partido Socialista o que diga como vai a rematar isto. Isto van a decir os vilalveses e vilalvesas pois, dentro dun ano. E entonces esa ilusión vamos a ver se nosotros, dende o goberno, en minoría, somos capaces a mantela incluso a subir esa ilusión que a sociedade vilalvesa nos deu e verémoslo dentro dun ano. Aí non haberá máis situacións. Felicitaremos uns aos outros, felicitaremos aos ganadores e o que foi sempre, Agustín. E en relación, pois bueno, aos acordos, evidentemente non teñen nada que se formulan de outra maneira, pois os entenderemos, se non se formulan de outra maneira, pois votaremos en contra, porque non ten moito xeito. De todas as maneiras, esta situación que se proceda a máxima urxencia, bueno, non deixa de ser un rogo, que é a mesma urxencia, non deixa de ser un robo, pero bueno, en todo caso a votación nosa será en contra, sabendo que evidentemente somos un goberno minoría, pero que se queremos que se reúna algunha comisión para falar do tema de Traxa e para falar do tema da encomenda de xestión, pois digan que comisión se quere facer, porque esta moción evidentemente é para falar das historias do tema de Traxa e da toma da encomenda para o contrato de limpeza e conserjerías dos colegios. Agustín, entonces... Estades dispostos? A ver, pero tú sabes que as comisións só teñen carácter informativo. Non hai ninguna comisión que teña carácter resolutivo. O único que ten carácter resolutivo sería o pleno, non? Claro, entonces, que queres? Que pida que se reúna o pleno para estudiar o tema de Traxa? Se estades dispostos a eso, eu pido, Ahora, se me vades dicir que non, para que eu vou pedir? Eu, precisamente, nosotros plantexábamos o tema da comisión para estudiar e para falar da cuestión. E, oye, as comisións non toman acordos, pero, lóxicamente, sí que poden asumir compromisos. Despois de cara, por esa razón, falábamos da comisión. Para tomar decisións únicamente o pleno, do que nosotros podemos participar, claro. Sí, pero nosotros non podemos participar na Xunta de Goberno, claro. Home, se nos admites tamén participamos. Así que vamos a deixar como está, porque o outro é un divertimento, un brinde ao sol que non conduce a nada. Aclarados os posicionamentos dos tres grupos políticos, vamos a proceder á votación tal e como está numerados os acordos. Votos a favor? Non, incorporouse cando estaba iniciado o debate. Pode, está consultado. Sí, consultado, sí. Porque foi ao inicio do debate, sí. Non, se está aclarado polo señor secretario. Votos a favor, repetimos.
No, si podía ser o acordo... 9. Votos en contra? 7. Bueno, xa non procede. Ben, non, é que o incorporarse unha das concelleiras, pero era a pregunta, a ver, incorporouse no inicio do debate. Ben, pois queda aprobada esta moción cos votos a favor de Vilalba Berta e do Partido Popular e cos votos en contra do Grupo Socialista. Por favor, respeten o orden de intervención, senón non nos vamos a entender. Pasamos á seguinte moción. Punto número 9 da orde do día, moción do Grupo Político de Vilalba Berta relativa a posta en marcha dun sistema municipal de cheques de axuda á conciliación como axuda ás familias traballadoras de vila e parroquias. Señor secretario. Que o Concello de Vilalba proceda á redacción dunhas bases reguladoras que, tomando como exemplo establecido na exposición de motivos en termos de contías e tramitación, constitúan o primeiro e preceptivo chanzo de cara á necesaria posta en marcha dun sistema municipal de cheques axuda para a conciliación como medida de apoio para as familias traballadoras de vila e parroquias. Ben, se a un veciño ou a unha veciña de Vilalba lle preguntaran na rúa polas prioridades da política de Vilalba Berta, estou seguro que contestaría focalizando en tres: autónomos, a primeira, parroquias, a segunda e familias traballadoras, a terceira. Porque, como formación municipalista que somos, levamos no noso ADN un marcado carácter de clase que nos sirve de compás para non esquecer de que lado estamos. E de que lado estamos? Do único lado que se pode estar se o que se pretende é representar ao Concello de Vilalba nesta corporación, do da veciñanza traballadora de vila e parroquias, en consecuencia do da nosa pequena e mediana empresa. En este senso, a proposta que hoxe me toca defender é que non é outra cousa que unha medida en positivo, ambiciosa, ao tempo que realista, que incidiría no necesario impulso á actividade económica das veciñas emprendedoras no sector do ocio infantil, máis que nace pensada para axudar as nais e pais de vila e parroquias pola vía do necesario apoio á conciliación da vida laboral e familiar en base a un límite de gasto por cheque unidade familiar de 150 euros ao mes no caso de un ou unha menor, de 300 euros ao mes no caso de dúas ou dous e de 500 euros ao mes no suposto de 3 ou máis. Unha iniciativa presentada por Rexistro, acompañada de memoria económica e de tramitación, unha iniciativa inspirada nas liñas de axuda á conciliación do Concello de Ribadeo e que, dende Vilalba Berta, deseñamos contemplando tanto a posibilidade de que o Goberno municipal axilice a urxente elaboración duns orzamentos para a anualidade 2022 como a de que decida seguir gobernando por decreto cos orzamentos do Partido Popular do ano 2019. E sobre quen actuaría, se preguntarán os veciños e as veciñas que nos escoitan, pois sobre aqueles proxenitores ou titores legais de nenas e nenos menores de 10 anos que acrediten o cumprimento dos seguintes requisitos. O primeiro, que o menor ou a menor estea empadroado en Vilalba e que tanto o pai ou a nai, solicitante ou titor legal estean empadroados e teñen a súa residencia habitual no Concello de Vilalba. O segundo, lóxico tamén, que a renda da unidade de convivencia nunca supere os 1.500 euros netos mensuais se se ten un fillo ou filla a cargo ou os 1.800 euros netos mensuais con 2 fillos ou máis. E o terceiro, tamén a este respecto lóxico, que non se dispoña de bens inmobles distintos á vivenda habitual sobre os que se posúa un dereito de propiedade que, polas súas propias características, pola súa propia valoración ou posibilidade de explotación ou venda, indique a existencia de medios suficientes para atender a necesidade para a que se solicita o cheque. Por suposto, en cuarto lugar e por lógica, será requisito obrigatorio que no contexto dunha parella os dous membros da unidade familiar acrediten traballar ou estar fora do fogar
por outras cuestións en horarios coincidentes. E, ademais, a proposta de bases vinculada á iniciativa que hoxe defendemos clarifica que se entenderá e que non por conciliación da vida laboral e familiar. Entendemos que conciliación son os seguintes casos. Primeiro, ampliación da formación, estudos secundarios, universidade, preparación de oposicións ou certificados de profesionalidade, tamén cursos de formación ocupacional, exames, etc. En segundo lugar, motivos laborais, horario laboral, entrevista de traballo, horas extras, etc. En terceiro lugar, urxencias, casos de enfermidade da persoa que se fai cargo das crianzas, coidador ou hospitalización de algún membro da familia. Despois, tamén lóxico, motivos sociais, familia, neste caso formada por un só proxenitor que, cumprindo os criterios económicos, non estea desenvolvendo tarefa profesional algunha, pero que acredite que está nunha situación psicosocial difícil e se valore a socialización do menor, e tamén outro tipo de motivos para, neste caso, familias monoparentais. E remato apelando ao que ten que ver coa base legal e co financiamento, cuestións para nós fundamentais en tanto que iniciativa que apela ao consenso dos grupos aquí representados. Esta iniciativa atopa fundamento nos artigos 25 da Lei 7/1985 do 2 de abril, reguladora das bases de réxime local, e 17 da Lei 38/2003 do 17 de novembro xeral de subvencións. E, no tocante ao financiamento, a súa viabilidade estaría asegurada xa para a presente anualidade, pois financiaríase con cargo á mobilización de 160.000 euros procedentes do remanente de tesourería, con vistas a ter continuidade en base ao volume de solicitudes contrastadas, quedando así limitada e vinculada nos sucesivos exercicios a un máis axustado importe consignado para esta finalidade pola vía xa dunha partida específica nos orzamentos xerais da Corporación a partires de 2023. Lembrar, e con isto remato, señora Veleiro, que esta iniciativa foi xa aprobada en sesión plenaria no ano 2020, cos votos favorables, lóxicamente, do grupo propoñente, ao que eu represento, o Grupo Municipal de Vilalba Aberta, e tamén do Grupo Municipal do Partido Popular. O Partido Socialista, nese momento, non se sumou ao consenso e, lóxicamente, e aínda que está aprobada, o Partido Socialista no goberno non a tivo en conta. O que nós propoñemos hoxe é que sí se teña en conta e que se tome en consideración unha cuestión ao noso xuízo fundamental no marco de competencias do municipalismo, a cuestión da conciliación. Se dicimos, como se entende que din os dous partidos deste lado da bancada, que defendemos o conxunto dos traballadores e traballadoras do Concello, non hai unha medida máis ambiciosa para beneficiar os seus intereses que a do necesario reforzo e axuda á conciliación da vida laboral e familiar. Polo que ten que ver coa miña explicación, máis nada, agardando coñecer a posición dos grupos. Gracias, señora alcaldesa. Señor Renda, é unha medida, iniciativa en positivo, como vostede nomeaba na súa exposición de motivos, e que aplaudimos dende o Partido Popular, e, por suposto, conte con o noso apoio. Pero queríamos facer reflexo a dúas cuestións, ou alertar de dúas cuestións que nos parece realmente importantes. Vostede plantexa unha serie de límites á hora das rentas. Eu poñolle un pequeniño exemplo. Un pai que traballa e unha nai que traballa, hoxe sabemos que o salario mínimo interprofesional é de 965 euros, probablemente nos vayamos a topar e que moitas axudas non poidan solicitalas moitos pais precisamente porque non cumplen ese requisito. E o que nos vamos a topar é que o Concello, se ten a ben de sacar este tipo de axudas, pois moitos pais non van a cumplir os requisitos, se o teñen a ben a modificar. E outro segundo punto que nos parece realmente importante como alerta, non como crítica que pense o equipo socialista, que a hora de sacar este tipo de axudas se teña en conta para que non se vexan afectados os pais a hora de tributar con Facenda. E porque o dixo, hai un artigo, exactamente o artigo número 7,
de prestacións e axudas familiares percibidas por calquera administración pública é o artigo número 7, donde están exentas as prestacións e axudas familiares percibidas de calquera administración pública vinculadas, bueno, neste caso, nacimento, adopción, acollemento ou cuidado de fillos menores. Por que o digo? Porque non vai a ser que se lles desas axudas e despois se vexan perxudicados á hora de facer a declaración da renta. Entón, máis que non vai a ser unha axuda que despois se vexan perxudicados. Creemos que son dous asuntos importantes a ter en conta nesta iniciativa, sempre esperando a posición do equipo de goberno, esta é a posición, esperando, obviamente, o posicionamento do Partido Socialista. Máis nada. Grazas, señora alcaldesa. Bueno, eu creo que este debate é bastante máis simple. Eu son consciente de que o señor Bamonde, que lle gusta moito citarme, pois deu antes a clave o señor Bamonde. E voullelo explicar porque comeza a moción de Vilalba Aberta dicindo que van a facer pedagogía. Eu creo que moitas veces, precisamente, é con Vilalba Aberta e co Partido Popular cos que nos vemos na obriga de facer pedagogía. Miren, esta moción presentou no grupo de Vilalba Aberta, como decía o señor Renda, en xullo do 2020 e foi xa debatida exactamente nos mesmos términos nos que se presenta hoxe, que tamén dá que pensar que un grupo político como Vilalba Aberta veña hoxe ao pleno con 3 mocións que xa presentou anteriormente. Non sei se é que xa se lle esgotou a fonte de ideas ou cal é o problema, pero digo que esta moción non debería nin debatirse, voulle explicar o porqué. Pois mire, o Concello de Vilalba, como lle dixo antes o señor Agustín Bamonde, pois como calquer concello ten 3 órganos que poden decidir, que son a Alcaldía, a Xunta de Goberno e o Pleno. E cada un destes 3 órganos ten perfectamente delimitadas as súas competencias, e no caso do noso concello, no Pleno de Organización, moitas das competencias plenarias, co seu voto favorable, señor Renda, foron delegadas na Alcaldía e na Xunta de Goberno. Precisamente a Lei de Bases de Réxime Local, esa 785 que lle gusta a vostede citar tanto, ten unha especial protección hacia a figura da Alcaldía e da Xunta de Goberno porque, sobre todo no municipalismo, moitas veces, por a lógica da aritmética, pois é difícil, con gobernos en minoría, que poidan sacar adiante cousas. E isto non pode prexudicar, en ningún caso, aos cidadáns. Por iso, a Lei de Bases dota dunha especial protección á figura da Alcaldía e da Xunta de Goberno. Entón, a pregunta que aquí se trata de contestar é se ten que cumprir o equipo de goberno as mocións que debate e vota o pleno. E a resposta, escoite, porque a vostede gustalle moito poñer as súas intervencións nas redes sociais, pero ás veces tamén debe escoitar as dos demais, creo que ten que facer especial atención neste momento. A resposta é sí, pero ten un matiz moi importante, é cando sexa competencia do pleno. Explicoulle antes o señor Bamonde falando do caso da Diputación Provincial, pero tamén se aplica a este caso que estamos falando. Só no caso de que esteñamos no debate dun asunto que lle corresponda ao pleno, o acordo que se tome é válido e eficaz. E, por tanto, cando se debaten cousas que son competencias da Alcaldía ou da Xunta de Goberno, como é este caso, pois o acordo que se tome non ten maior valor que o dun posicionamento político. E isto, señor Renda, sabe o vostede, porque, mire, o ano pasado, con motivo das axudas a autónomos, pediron vostedes un informe conxunto da Secretaría e da Intervención, donde lle falaba desto, explicaba yo moi ben, pero parece que despois, cando vai vostede á radio, ou cando vai vostede a facer esas intervencións gravadas, pois contalle aos veciños outras cousas. E creo que isto é especialmente grave nun partido ou nunha asamblea, que non teño moi claro se son ustedes agora a asamblea ou partido, porque eran asamblea, deron o paso ao partido, pero o señor Renda fala moitas veces da miña asamblea, creo que debería dar o paso ao meu partido. Pois o seu partido, que se di representante dos veciños, non debería engañar os veciños con este tipo de cuestións, porque eu creo que é un discurso populista. Por eso, esta moción non ten ningún sentido que se debata, porque o posicionamento do pleno, como dixo o señor Renda, xa o coñecemos, e precisamente este equipo de goberno, o que vostede di que non cumple os acordos, foi máis aló e recolleu ese posicionamento e puxo en marcha unha liña de axudas para a conciliación ás familias.
Pero volvemos a cando presentou vostede por primeira vez esta moción, que foi en xullo do 2020. Entonces, claro, aí tamén vostede presentou esta moción e no debate da mesma xustificaba por a especial dificultade que estaban vivindo as ludotecas nese momento. Cuestión que podemos compartir, que nese momento era necesario axudar a este tipo de empresas porque estaban pasando unha situación difícil. Pero sigo co desenvolvemento do meu argumento. Eu tamén lle quero facer unha pregunta, señor Renda, porque ás veces creo que cando un está en política ten que ser claro cos seus posicionamentos. Vostede fala aquí de privatizacións, fala aquí de apostar por os servicios públicos e entón tamén quero que me responda a esta pregunta. Como conxuga vostede traer a un pleno ou defender moitas veces os intereses no sentido de rebaixar a fiscalidade ás empresas, rebaixar a fiscalidade aos cidadáns, pero ao mesmo tempo incrementar o gasto público? Eu non sei se vostede ten algunha variña máxica, pero creo que nin este goberno nin outros teñen a posibilidade de incrementar os gastos reducindo os ingresos, porque eso nin na súa casa nin en ningún sitio. Pero despois vou máis alá dese argumento, porque vostede, esta moción ven a ser unha especie de cheques que no seu inicio era unha axuda ás ludotecas, pero que agora o vende vostede como unha axuda ás familias. Pero é que vostede estivo en contra dos bonos ao consumo que foron a todos os cidadáns de Vilalba e dos que votou en contra. E dos que aquí, e pode poñer tamén ese vídeo, dicía vostede, sabe cantos cidadáns de Vilalba van solicitar os bonos? Voulle dicir eu, 100. Pois voulle dicir eu o dato, 11.000. Pero é que, a ver, nós non temos nada en contra das ludotecas, tampouco temos nada en contra da conciliación familiar, faltaría máis. Creo que este goberno o demostrou, poñendo en marcha o servicio de madrugadores nos centros escolares, o comedor do parvulario, do que estamos vendo a posibilidade de incrementar as plazas, non para este curso, porque non nos dá tempo, senón para o seguinte, porque vemos que é unha necesidade importante para que moitas familias poidan conciliar e ao mesmo tempo poidan disfrutar dunha escola que temos dedicado á educación infantil. Puxemos en marcha, como lle dixen, as axudas á conciliación durante o momento da COVID, porque precisamente as familias necesitábanas porque non tiñan onde deixar os seus fillos. Temos campamentos de verán, temos vilas escolas e estamos traballando en seguir mellorando a conciliación no noso concello. O que pasa é que isto é unha cuestión complexa. Estamos intentando ver que distintas formas temos para que os nenos poidan prorrogar o tempo que están nos centros para aqueles pais que non poidan ir a buscalos nese momento. Pero claro, vostede trae aquí unha moción e dedica, así, sin di que é unha memoria económica moi elaborada, eu non a vin, non sei cales foron os cálculos que fixeron para chegar a esta cifra, destinan 160.000 euros a esta medida, dun presuposto de 12 millóns. Eu non sei, señor Renda, se vostede coñece o presuposto do Concello de Vilalba e me pode contestar sinceramente se podemos permitirnos esta cantidade. E aparte deso, tamén lle quero facer unha serie de preguntas porque me parece que é unha cuestión sobre a que debemos reflexionar. Vostede fala aquí de dar 150 euros ao mes para ir ás ludotecas, de dar 300 euros ao mes para ir ás ludotecas, de dar 500 euros ao mes. Sabe vostede canto cobra unha persoa por o ingreso mínimo vital? E por o risga? É que creo que son situacións nas que deberíamos facer unha reflexión. E creo que falaba vostede antes de que este equipo de goberno toma as decisións tarde. Vostede tomas rápido, pero creo que debería reflexionar un pouco máis, porque, como lle decía antes, claro, cando andamos por aí sin mirar a cartos, vai todo moi ben. O problema está cando os cartos están contados e hai que ver a que os destinamos. Entón, eu deixolle un pouco a pelota no seu tellado, non hai ningún problema en estudiar medidas á conciliación, pero creo que este sistema que vostede plantea ten unha serie de eivas que van máis alá das que lle planteou a señora Sandra Vázquez. Eu sobre o fondo do asunto e sobre as bases podería plantexarlle moitas máis. Tome nota, por exemplo, de vostede di que as persoas que preparen oposicións van ter dereito a esta axuda. Como xustifica unha persona que está preparando oposicións? É que entón todo o mundo tería dereito, porque eu veño aquí e digo, non, estou preparando unhas oposicións, e como demostra vostede que non? Coa matrícula,
podo me matricular en infinidade de procesos selectivos de forma gratuita, e iso non lle justifica a vostede que eu esteña estudiando. Entón, creo que as bases están ben, vostede criticou moito as bases deste goberno, pero eu tamén lle digo que creo que tanto a cantidade como as bases están un pouco pensadas para outro momento, pero non para este momento actual. E temos que ver como podemos axudar realmente as familias a conciliar. Entonces, non sei se o que vostede plantea é unha axuda ás ludotecas e unha axuda ás familias, son as dúas cousas, e contésteme se non lle parece que esta cantidade para o noso orzamento é desproporcionada. Gracias. Ben, pois imos por partes. Comezando polo final. O goberno non ten a capacidade de incrementar os ingresos, claro, pero ten a capacidade de elixir os gastos. Ao mellor, un goberno de Vilalba Aberta, no canto de destinar 1 millón de euros ao parque acuático, o destina á conciliación laboral e familiar. Ao mellor, chámanse prioridades, chámase facer política. A política son prioridades, por iso hai diferentes grupos, diferentes cores aquí representados. Uns defenden unhas prioridades e outros defendemos outras. O mesmo lle digo, no que ten que ver co orzamento. Parecelle moito, 160.000 euros sobre un orzamento de 12 millóns. E ao mellor a mí me parece moito o que o Concello vai poñer para a actuación da Rúa da Pravia. O mellor a mí, me parece moito tamén. Chámanse prioridades, chámase elixir as batallas que un dá. Falou, señora Rouco, das súas axudas. Claro, nós presentamos isto no 20, despois vostedes trouxeron a pleno e aprobaron unhas axudas á conciliación. Eu voulle ler unhas declaracións dunha nai do Concello de Vilalba, unha nai que estaba na sintonía de outras moitas nais e pais en relación coas súas axudas á conciliación, que, por certo, dende Vilalba Aberta criticamos. O titular era Vilalba Aberta, o titular de prensa, leva a pleno o malestar das familias coas axudas á conciliación, entrecomillamos iso, porque, claro, chamarlle axudas á conciliación a eso é como a cando me chama a min o señor Vidal Guapo. Ao mellor, se ven un observador externo, ao mellor non lle parece ben. E esta veciña dicía o seguinte, non vou dar o nome, lóxicamente, dicía, efectivamente, no senso de dar a razón ao que dicía Vilalba Aberta, efectivamente, bases surrealistas, que provoca que sea inalcanzable a axuda para moitas familias. Por riba, solicitudes rexeitadas improcedentemente. E por se non fora dabondo, non obtemos resposta a pesares de ter a obligación de dalas, sendo conscientes de que a non resposta desestima o recurso. Concello de Vilalba, interpélanos a vostedes, aquí, en negrita, actúe en consecuencia. Xa é tarde para modificar unhas bases para que poidan acceder máis familias, pero como mínimo asuma os seus erros e conceda a axuda ás familias que, cumprindo os requisitos, lla denega, incumprindo as súas propias bases. Non lle quero contestar eu, porque senón o señor Vidal di que eu digo que son moi maravilloso. Eu non dixen, señor Vidal, que son moi maravilloso. Digo que a prestación pública dos servizos é maravillosa, que son cousas diferentes. É neste senso o mesmo. Pero é que a señora Rouco non quedou aí. Afirmou, claro, unha cousa que eu estou de acordo. Estou completamente de acordo co que vostede di da competencia do pleno e da alcaldía. Estou tan de acordo que eu o resumiría nun titular. Eu falaba ca miña compañeira María Xosé Fernández. Vostede o que está dicindo é que a culpable de que non se aprobaran as axudas á conciliación que nos propuxemos, aplaudidas por moitas familias, cando as publicitamos nas redes, na radio, lóxicamente, foi a señora Beleiro. Vostede está dicindo que a culpa de que non haxa políticas de conciliación efectivas neste Concello, merecentes de tal nome, máis alá do que vostedes fan, é da señora Beleiro. Eu ia dicilo, pero vostede xa mo quitou da boca. Estou de acordo. Outra máis que vai votar a Vilalba Aberta. Xa son 2 votos máis que vamos levar nas eleccións. E por último, e remato, falou do das oposicións. Bueno, estas bases, como lle dixen, tampouco descubrimos a pólvora, están inspiradas no que fan en Ribadeo. Pregúntelle en Ribadeo como xustifican iso. Señor Red. Partido Popular.
Gracias, señora alcaldesa. Bueno, supoño que por tempo o señor Renda non puido contestarme. Eu cedolle parte do meu tempo para que me conteste, se é posible, para poder ter un posicionamento e despois aclaro certas cuestións. Desculpe, señora Vázquez, porque tento... Sí, dicía, señora Vázquez, estamos máis que de acordo co asunto das cantidades. Sí que nos gustaría que vos puxerades, neste caso, unha cifra ou pensarades e despois tomáramos a decisión. E no que ten que ver, xa non lembro cal era a outra pregunta que vostede facía. Sí, nós o que podemos facer, tampouco non somos neste senso sectarios e non temos ningún problema en pospoñer esta iniciativa, consultar ese asunto co secretario municipal, en base a iso volver a traela a pleno. Non temos ningún problema. Entendemos que xogamos con tempo porque estas axudas terían especial incidencia no comezo de curso, entonces non hai ningún problema, podemos pospoñelo, contrastamos iso para que o Partido Popular o vote, ou votámoslo igualmente e contrastámoslo despois, non temos ningún problema. Como ben di a señora Rouco, a señora Beleiro non vai permitir que se poñan estas axudas en marcha, polo tanto, a culpa sempre será da señora Beleiro, non temos ningún problema. Señor. Momento que non está activado o micro. Efectivamente, foi un reparto de tempo, quedanlle aproximadamente 2 minutos. Bueno, faltan uns segundos, pero vamos a poñerlo en 2 minutos. Cando queira. Non se preocupe, cando me dea paso. Ahora, non o agotarei, pero mire, señora Rouco, vostede deu voltas, pasou polo pleno, pola alcaldía, pola xunta de goberno, a organización, para eludir as axudas de conciliación. Esas axudas que vostede facía fincapé, das axudas ao COVID, é as que nosotros denominábamos que estaban prexudicadas á hora de, tributar. Entonces, deberían revisar. Pero, mire, voulle dar a solución. Falan vostedes tan mal da Xunta de Galicia, tan mal, que pouco invirte, que pouco lles axuda. Mire, teñen a solución na súa man. Recentemente vai a sacar a Xunta de Galicia, que xa o publicou, unhas axudas para a conciliación que poden solicitar as AMPAs e mire vostede tamén o Concello. Non eludan a partida económica e aproben esta iniciativa que creo que é unha mellor maneira para dar un servicio máis que eficiente a todas as familias que necesiten. Máis nada, señora alcaldesa. A ver, vou empezar por o señor Renda. Mire, señor Renda, non lle iba a dicir, porque ás veces, cando veño aos plenos e tal, pois veño en son de paz, realmente. Non veño aquí a guerrear con naide, pero ao final sempre me acaban sacando pois a miña parte máis. Entón, bueno, mire, cando empezou vostede o seu discurso dicindo que a súa prioridade eran non sei exactamente como dixo, pero creo que os autónomos traballadores, recordoume vostede profundamente o discurso de Albert Rivera. Entón, non sei vostede se se sitúa no lado liberal, pero despois, claro, cando fala vostede e o escoito os seus argumentos e os seus razonamentos, sobre todo a parte de que eu dixen que a señora Beleiro, o seu discurso é profundamente populista. E sinto moito dicirlo, señor Renda, pero eu creo que é unha cousa que se ten que mirar, porque cando unha persona lle dá unha explicación, o mínimo que ten que facer é, pois, respetala. Eu dei unha explicación fundamentada de por que aprobar esta moción non ten ningunha consecuencia práctica. E digo-llo porque despois vai vostede á radio e conta outra cousa, ou vai vostede ás redes sociales e di outra cousa. E teñen que saber os veciños que vostede os está engañando. E como vostede o sabe e o fai a sabendas, pois aínda me parece máis grave. E, bueno, pode facer vostede todo tipo de bromas e pode facer vostede todo tipo de comentarios, pero a realidade é que parte dun profundo descoñecemento. Cando di, pois xa falamos, señora Vázquez, a ver que cantidad poñemos. Poden poñer a cantidade que queiran, porque a realidade é que tanto a señora Vázquez como a vostede, señor Renda, neste momento están na oposición e, ao mellor, dentro dun ano están vostedes gobernando, entón será o momento no que o señor Renda terá que decidir que prioriza e que cousas prioriza. Entón, vaise acabar aquelo de
160.000 para axudas á conciliación, todas as pistas de todos os sitios, todas as pontes de todos os sitios. Iso ten que pensar, señor Renda, porque aspira vostede a sustituirlos e cando goberne vai ter que explicar á xente que cos recursos que ten non se poden facer todas esas cousas. Despois, respecto á señora Sandra Vázquez, pois, bueno, as axudas á conciliación da Xunta están ben, xa vamos a pedir para o programa de madrugadores, pero esas axudas non son para programas municipais de conciliación e non podería entrar a subvención a empresas privadas para que presten estes servicios, senón co que teríamos que facer, e eso lles expliquei na miña intervención anterior, é no que estamos estudiar a forma para que dende o Concello se poida facilitar un programa municipal de conciliación máis aló do de madrugadores tamén polas tardes. É aí onde o meu razonamento era, señor Renda, de que lado está? Do lado de que se presten servicios municipais ou do lado de que se subvencionen empresas privadas, porque unhas veces está dun e outras veces está do outro e ás veces está dos dous e outras veces non se sabe onde está. Entón, aí era a miña pregunta, e pode vostede, señor Renda, facer bromas e demais, e para finalizar, como o señor Agustín Bamonde sempre me menciona nas súas intervencións, voulle dedicar tamén un refrán que sei que lle gustan. Entonces, falaba vostede de ilusión, e eu digo o refrán, consellos dou, para min non teño. Entón, bueno, aí yo deixo. Nada máis. Sí, unha modificación. Agora, que se a señora Vázquez, o Grupo Municipal do Partido Popular, está de acordo, non temos problema en adialo para o seguinte pleno e consultar o que ela apuntaba co secretario. Xa. A palabra, a ver, por favor, señor Renda, non mesture dúas cuestións que non teñen nada que ver. Fixo unha proposta, pero se se deixa para deixar unha moción para o seguinte pleno, ten que ser antes de facer o debate. Entón, agora terán que traer outra moción, pero esta hai que votala, porque xa se debateu. Si na primeira ronda do debate todavía podía ser interpretable, pero unha vez que se fixo completo. Así que, manifestados todos os posicionamentos, pasamos á votación. Votos a favor da moción tal e como está. Ya está. Votos en contra. Ben, pois queda aprobada a moción tal e como quedou reflectida, cos votos a favor do Partido Popular e de Vilalba Berta e os votos en contra do Grupo Socialista. Pasamos ao seguinte punto do orde do día, o punto número 10 xa foi debatido, que era a moción de Vilalba Berta sobre o polígono. Pasamos ao punto número 11, que é unha moción do Grupo Político de Vilalba Berta relativa á promoción e revitalización do mercado de abastos entendido como epicentro da distribución directa de produtos ecolóxicos e de proximidade. Que o Concello de Vilalba proceda á modificación da actual ordenanza reguladora tomando como base a estrategia de aposta polo produto de proximidade e a diversificación pola vía de inclusión dunha serie de bonificacións e exencións de pagos por metro lineal na liña do establecido na exposición de motivos. Que o Concello de Vilalba asuma as súas responsabilidades en tanto que titular de infraestructura, no que ten que ver co correcto e continuado mantemento e se comprometa coa organización municipal de máis actividades para dinamizar as vendas. Sí, boa tarde a todos. Ben, pois mercar nunha praza de abastos é algo máis que mercar o que necesitamos para preparar unha boa comida. Nunha praza de abastos coñecemos a carniceira, a pescadeira, a froiteira
e mercamos de aquela que nos gusta máis, nos cae millor ou valoramos máis o seu produto. As prazas de abasto son lugares de relacións sociais, de intercambio e sociabilidade. As que temos xa unha certa idade, as prazas de abasto formaron parte das nosas vivencias. Tristemente, dende os anos 90, vivimos a decadencia das prazas de abastos, dende que irrumpiron nas nosas vidas as primeiras grandes superficies comerciais. Con esta decadencia non só se perdeu unha función económica moi importante, tamén se perdeu unha función social como espacio de sociabilidade. Evidentemente, a praza de abastos de Vilalba non se salvou desta decadencia. O Partido Popular é o maior responsable, son vostedes os que gobernaban ata hai 3 anos. Bueno, sí que fixeron algo. Fixeron un investimento de 200.000 euros que contrasta co feito que de 4 postos que había, agora só quede un. A inversión económica non serve de nada se non se elabora un plan de recuperación de mercado. Pero non só o PP é responsable. O Partido Socialista que goberna en minoría mantén ese incomprensible abandono. A praza de abastos é viable se hai vontade política para que así sexa. Vilalba Berta xa levaba no seu programa electoral a necesidade de recuperala, e non é a primeira vez que traemos a este salón de plenos un plan de recuperación do mercado. Dende Vilalba Berta propoñemos o seguinte: facilitar o acceso de novos praceiros e praceiras cunha modificación da ordenanza reguladora do servizo, mantendo os 3 tipos de postos fixos, máis pasando a pagar os arrendatarios respectivamente o mes por cada metro cadrado de 10 a 3 euros, de 7 a 2 e de 4 a 1. Tamén propoñemos que os primeiros tempos estean exentos de pago, de tal maneira que os vendedores que necesiten afrontar uns gastos antes de empezar a súa actividade, segundo o investimento realizado, se vexan beneficiados por unha exención de pago decretada polo Concello. 1.000 euros de investimento, 2 anos de exención municipal, de 1.000 a 1.500, 2 anos e 6 meses de exención municipal, máis de 1.500, de 1.500, 3 anos de exención municipal. Nesta proposta, seguiríase mantendo a posible presenza de vendedores eventuais, mas estes estarían exentos de pagar o día que acudan. Tamén propoñemos que os veciñas vendedoras, tanto fixos como eventuais de produtos ecolóxicos e de proximidade, queden exentos de pagar por metro lineal cada día que acudan. Outras das cosas que propoñemos é permitir e potenciar a diversificación de produtos, con unha oferta que vaya máis alá da venta exclusiva de alimentos, un lugar onde se poida comer, tomar un café, mercar artesanía, asistir a unha cata de viños, por exemplo. Tamén apostamos polo horario de tardes, que a xuízo de antigos praceiros, isto favorecería a chegada de clientes novos que, por o seu horario laboral, non poden mercar polas mañás. O mercado de abastos tamén como eixo de estrategia cultural. Esta iniciativa busca o necesario apoio e reforzo das iniciativas que leven a cabo os praceiros e praceiras para dinamizar o mercado e atraer a nova clientela por vía da implicación da Consellería de Cultura. E, por último, o que ten que ver co acondicionamento das instalacións e a mellora do confort interno, a eliminación de barreiras arquitectónicas para facilitar o tránsito das persoas con mobilidade reducida, ademais do correcto e continuado mantemento. Coa recuperación da praza de abastos, incentivaríamos o consumo de produtos frescos, ecolóxicos e de proximidade. Poñeríamos en valor a compra local e o bon facer dos nosos praceiros e praceiras. E tamén fomentaríamos a recuperación das nosas veciñas do rural coa venta directa da súa produción. Nada máis. Moitas gracias, señora alcaldesa. A ver, por cinguirnos o tema da moción, dúas cousas. Unha, nosotros vamos a votar a favor. Vamos a votar a favor porque nos parece
positivo o que plantexan de convertir a Plaza de Abastos nun centro de distribución de produtos ecolóxicos. Perfecto. Centro cultural tamén nos parece perfecto. Traer novos praceiros e darlle amplitud tamén nos parece perfecto. Pero a ver, eu entendo que esta é unha moción que ten unha música moi bonita, pero a letra é máis difícil de acompasar porque non é nada fácil poñerlle letra a unha iniciativa deste tipo. Antes o señor Renda acusaba ao Partido Popular e ao PSOE de unha especie de xogo bipolar, colocándose un nunha posición, outros noutra. A ver, señor Renda, pero Vilalba Aberta últimamente ten unha tendencia tamén moi clara a poñerse de perfil. Eu estou de acordo que nesta iniciativa, por un lado está, que o goberno non ten moitas ganas de facer, pero por outra, vostedes non lle facilitan nada a acción ao goberno porque lle plantexan cousas que eu non digo que sexan imposibles, pero, en realidad, o que vostedes están plantexando aquí non é unha actuación para o equipo de goberno. O que vostedes están plantexando aquí é unha acción propia do programa electoral de Vilalba Aberta de cara ás eleccións. Ese tipo de actuacións que realicen agora mesmo, entre o tempo que falta por rematar e a complexidade que presenta e a dificultad que plantexa, está moi ben como un dos puntos que poden vostedes incluir no programa electoral e desenvolver, pero executalo na práctica a min parece moi difícil. Eu, evidentemente, estou de acordo no propósito e no espírito que os anima. A realización práctica, xa digo, pareceme dificilmente complicada. E retomo o tono festivo que leva o señor Renda en relación co pleno e coas eleccións. A mí pareceme moi ben ese espírito alegre, pero, señor Renda, non lle vai a pasar aquelo do conto. Soy joven, guapo e con dinero. Que máis quero, Baldomero? Ella tiña que decir seu pai, xuicio, neniño, xuicio. Cuidado, non vai a caer do burro en baixo, que quen se sube moi arriba, ás veces a caída é moi forte. Mira, vostede aquí atopou prácticamente por parte de todos cantos intervimos razóns para votar a Vilalba Aberta. Evidentemente que sí, pero eu tamén lle podo dicir algunhas razóns polas que probablemente, tampouco digo o que vou a votar, pero polo que probablemente non votarei a Vilalba Aberta. E permítame acudir ao refraneiro popular, mire, moito fume e pouco lume. Invito o Xan de Romeu e o viño paguei no eu. Dime de que presumes e te diré de que careces. A ver, señor Renda, facer promesas está ben. Eu entendo que un grupo político pois ten que xerar empatía, emoción, entusiasmo, pero a veces hai que medirse ben. Hai algo que, por exemplo, vostedes están practicando constantemente e que deben de empezar a medir, que é eso de querer quedar ben con todo o mundo. Vostedes fan propuestas a diestro e a siniestro para favorecer e para que todo o mundo diga, pois, bueno, mira que interesados son estes chicos e que preocupados están e que van a resolver, pero o problema da política é que a política, cando chega o momento, é tomar decisións. A política, cando chega o momento, é o de priorizar. E recorde que moitas veces pretender quedar ben con todos é o mellor camiño para non quedar ben con naide. Eu non pretendo desanimalo, e xa digo, pareceme ben que teña ese ímpetu. Pero, xa digo, plantexe vostedes temas desde o punto de vista do raciocinio, non para a galería. O da Plaza de Abastos xa non é a primeira vez que o trae. As cuestións que está plantexando agora mismo, en hipótesis, xa digo, están moi ben. Quen se vai opoñer a convertir eso en un centro cultural, en un centro de distribución de produtos ecolóxicos, en unha especie de mercado de San Miguel en pequeno, vaya a redundancia? Claro que nos parece perfecto, pero eu entendo que eso é máis unha cuestión de programa electoral que unha actuación para plantexarlle ao goberno que
dificilmente vai a ter tempo, nin capacidade, nin recursos para poder facelo agora mesmo. Por eso nosotros vamos a apoiar a moción, pero pídolle, como decían aquelo do mallo francés, seamos razonables, votemos al Partido Popular e non a Vilalba Aberta, que senón sabemos en onde empezamos, pero non sabemos onde acabamos. Moi ben, boa tarde de novo. Unhas pinceladas do que decía Agustín e unhas pinceladas do que decía Esmari ao respecto da moción, non? O Partido Popular intentou, no cando gobernaba, con unha inversión forte que non resultou, a pesar de poñer unha gran infraestructura ao servicio da venta de produtos, non só do peixe, non só da carne, senón de outro tipo de produtos que, chegado o caso, pois Vilalba non apostou por eles, pero non apostou por eles en certa razón porque a veciñanza non iba á Plaza de Abastos e non gostaba desa oferta que ali había, non? Hai un par de plenos, Vilalba Aberta fixo unha pregunta ao grupo de goberno dicindo sobre a Plaza de Abastos. O grupo de goberno lle contestou que estaba traballando nun plan de rehabilitación da Praza de Abastos que tiña que ver cos produtos de proximidade e cos produtos de agroecoloxía. Hai un par de plenos, se lembran. Así mesmo foi. E estábamos traballando de tal maneira que nos puxemos a arranxar o que era a infraestructura da Plaza de Abasto. Había moitas humedades, o polador descolgado, enferruxados os mostradores, en fin, limouse, preparouse, pintouse, amañouse o pladur, tratouse de quitar as unidades, veremos a ver se quitan definitivamente ou non, e contactou, evidentemente, cando dicíamos eso, é porque xa tiñamos contactado con ese espacio de agroecoloxía para que se pousara na Plaza de Abastos de Vilalba e promovera unha serie de actuacións, que presentou precisamente unha proposta de dinamización do mercado municipal de Abastos en base a un espazo agroecolóxico. Ustedes daquelas sonoulles ben, e agora traen unha moción un pouco, probablemente podemos falar dela, pero un pouco desorbitada, sobre os plantexamentos e sobre todo sobre as conclusións, que volvemos ao mismo. Unha cousa é a parte dispositiva, a exposición de motivos, e outra parte é a parte resolutiva. A falar un pouco da exposición de motivos, cando Vilalba Aberta nos fala de que afrontar gastos antes de empezar a súa actividade segundo o investimento realizado, en donde? Na súa casa, na súa horta, en donde? Que tipo de investimentos e en donde? Estaría ben saber e que, porque claro, se son a nivel particular e se son a nivel, pois non creo eu que non debían de ser en ningún momento tido en conta, non? Cando nos falta de facer unha plaza de abastos dun centro logístico de distribución directa, é que, se nos imaginamos o que é un centro logístico de distribución, en ningún momento podemos falar xa de que a plaza de abastos se converta neste centro, porque quen se vai responsabilizar deses produtos? Que produtos van a entrar? Os que teñen registro sanitario, os que teñen reaga, como se vai a traballar en seus produtos, como van a salir. Evidentemente, se tenemos un centro logístico de distribución directa, pois, oye, en Vilalba, en Meira, en Parga, temos unhas feiras bárbaras, onde a xente leva e tal, e ainda seguimos mantendo certas tradicións para que a xente poda acopiarse, poda levar certo tipo de produtos, pero claro, responsabilizarse dun centro logístico, esta é unha situación que lle deberían, evidentemente, dar unha volta. Estar polo horario de tardes, eliminación de barreiras arquitectónicas. Home, sí, se pisaron a Plaza de Abastos, ven que ten rampas, ven que non hai ningún problema de accesibilidade a ela, polo tanto, non coñecen moi ben a realidade da Plaza de Abastos, non? E despois, en relación ao que nosotros estamos levando adiante, non necesitamos incluso nin rebaixar esas fiscalidade, porque a propia legislación, a propia ordenanza número 48 do Concello de Vilalba sobre o regulamento do mercado municipal de abastos, no seu artigo 11 recoñece
a posibilidade da adxudicación directa para asentarse nesa plaza de abastos sempre e cando durante un tempo non houbera solicitudes. Bueno, está todo arreglado e iso está xa contemplado nesta solicitude que tuvemos regladamente, creo que foi o 5 deste mes, non lembro ben a data, o 5 de maio, perdón, xa tuvemos esa solicitude, xa hai un rexistro, xa hai unha certificación do rexistro de Vilalba para que efectivamente poda considerarse a súa implantación na plaza de abastos. Pero isto si é un programa pois xeitoso, é un programa que se pode levar adiante e é un programa que apostamos por el, un programa sinxelo no seu inicio, pero con unha connotación importante. No punto 1 deste obxectivos proposta destas actividades dinamizadoras, punto de venta directa para os produtos da nosa comarca e arredores, que sexa referente de produtos alimentarios de calidade e con mínimo impacto ambiental na contorna. Creo que podemos estar de acordo todos en esta situación. No punto 2, que seña un punto de intercambio dos produtos para facilitar a distribución conxunta dos establecementos de outras vilas da contorna. O punto 3, que sexa un lugar de encontro non só para produtoras, senón tamén para as persoas, coa teima de establecer un contacto social en torno aos mercados locais. No punto 4, lograr o respaldo da comunidade para vertebrar a economía comarcal en torno á produción primaria, dando lugar a seus produtos e servicios. No punto 5, acadar un convenio coa administración local, lóxico, para suministro de alimentos nos espazos colectivos que estean baixo a súa xestión. Evidentemente, cando falamos desta situación, falamos de produtos certificados, de produtos co seu número de registro sanitario, co produtos co seu reaga establecido para que podan realizar esa venta directa. E, como non, no punto 6, que ten un pouco de interés no que contades na vosa moción, que é dinamizar o espacio ofrecendo actividades gastronómicas e lúdicas como degustacións de produtos de temporada, obradoiros para nenos e adultos, actuacións musicais ou representacións culturais que visibilicen, evidentemente, o atractivo deste espacio de mercado. Toda esta obxectivos están perfectamente migallados, propostos con, en principio, 7 personas que serían as encargadas de traer eses produtos á plaza de Vilalba. Habería desde produtos de horta, shiitake dunha produtora de Goiriz, hasta pleurotos de Cospeito, hortalizas tamén outra produtora de Goiriz, produtos de hortos e excedentes da produción de noche, mel de Lanzós, queixo de San Simón, alimentación vegetal 100%, etc. de Xarmade. Como vedes, é un proxecto que ten xeito, ten ganas, ten arranque, e co que se está a traballar tamén ca órgano rector da Reserva da Biosfera Terras do Miño, porque evidentemente aí tamén hai recursos para que esta serie de circunstancias poda ser tido a conta e que poda ser axudado e financiado. A moción, pois claro, ten moitas eivas á hora de plantexarse, ten moitas eivas de redacción para saber realmente onde estamos e en cantos acordos, pois claro, pola vía de inclusión dunha serie de bonificacións e excepcións de pagos por método lineal da liña establecido por exposición de motivos, non necesitamos eso porque a propia ordenanza facilita que poda facerse unha adxudicación directa do posto que vai aí. Neste caso é unha representación dun colectivo que agrupa a 7 personas neste momento e suma as súas responsabilidades, pois claro, se vamos a firmar ese convenio con esta asociación, todas esas responsabilidades, todas esas capacidades de organización máis aló da venta directa, pois está garantida polo propio convenio, non? Polo tanto, eu a Vilalba Aberta lle pediría que poda retirar a moción e que, bueno, pois entendendo e fiscalizando a acción do que seña, pois que poda tirar, que poda mirar a ver se arrancamos desta outra maneira. Evidentemente, isto non se vai convertir nun centro dunha plataforma de distribución logística, nin se van a dar esas axudas que dices para a exención segundo o investimento realizado, porque non sabemos nin que tipo de investimentos, nin que tipo de circunstancias, nin donde, nin de que maneira, polo tanto, e que tipos de produtos podían entrar aí. Iso hai que definirlo tamén. Esta xente ten os produtos legalizados, ten os produtos perfectamente certificados para a súa venta, polo tanto, é un comenzo pois bon, polo tanto, en espera da vosa contestación, pois deste momento non digo nada máis. Moitas gracias.
Sí, bueno, dende Vilalba Aberta estamos encantados de que por fin se faiga algo por a Praza de Abastos. Tamén estamos encantados de que o Partido Socialista recollera a nosa idea do programa electoral que xa levábamos. Evidentemente, nós non copiamos nada, sodes vos os que vides a nós cas propostas que xa levábamos no noso programa. Non vamos a retirar a nosa moción. As nosas ideas están tomadas por ordenanzas que se fixeron en outros concellos, o sea que non teñen nada de malo, e nada, esperamos que este sexa un beneficio para todos os veciños e veciñas, que é o único que pretendemos dende Vilalba Aberta. Non é un rédito político, nós non estamos aquí para contentar a todo o mundo, nós estamos aquí para contentar os veciños e as veciñas e facilitarles e mellorarles as súas vidas. Nós aquí non representamos a ningún partido político, nin temos unha loita entre PP e PSOE. Nós somos e nacimos só para pensar nos veciños e veciñas desta vila. E só quería dicirles que levo moito rato escoitando de guapo o meu compañeiro desde as bancadas do PP e do PSOE. Ahora me pregunto por que será esa obsesión que tedes con Modesto. Algo vos preocupa? Nada máis. A ver, non, señora Fernández, a obsesión en este caso, mire ben de onde parte. Nosotros estamos lle facendo exactamente aquelo, recorda usted a historia de Perseo e da Gorgona, non? Nosotros estamos facendo como Perseo, utilizar o espello posto diante da Gorgona para que sexa ela a que quede convertida en estatua de pedra. É o señor Renda o que está aludindo constantemente ao Partido Popular. Nosotros simplemente poñemos o espello por diante. E seguindo co espello por diante, eu voulle a reiterar unha cousa é propoñer, outra é pedir, outra é plantexar ideas, pero unha cousa diferente é poder leválas á práctica. Decías aquí, dicíano vostede, dicía tamén o señor Vidal, que o Partido Popular efectivamente había feito unha inversión importante para tratar de poñer en valor ese espazo. Ben, eu creo que parteu posiblemente dun erro inicial, que é o erro de plantexamento, tratar de reproducir o que había sido anteriormente o propio edificio da Plaza de Abastos, a ver, sin ter en conta, porque os tempos evolucionan a tal velocidade que as circunstancias que un pensa que hoxe son válidas automáticamente quedan caducadas. Nos tempos de hoxe, o comercio, como outras cousas de Vilalba, cambiaron de maneira sustancial. Nos tempos das grandes superficies que permiten a compra en cadena simultánea sin necesidade de desplazarse, nos tempos de internet, pois a ver, para darlle visibilidade, para darlle utilidade a un espacio tan peculiar e tan concreto, eu non digo que non sexa posible, ya se acerte, pero hai que buscar unha iniciativa pois que teña esa capacidade de sorprender, facer algo diferente, algo singular, algo propio, seña capaz de atraer a xente e de chamar a atención. Ben pola parte de vostedes, ben pola parte do goberno, se acertaran con esa cuestión, bienvenido sean, e nosotros les expresaríamos a felicitación e axudaríamos, e por eso, a pesar de todo, vamos a votar favorablemente a noción, porque creemos que a idea é válida, e despois, pois, entre todos, teremos que buscar a maneira e a fórmula, señor Vidal, a través de calquera comisión ou a través de calquera mecanismo, sempre se pode falar e sempre se poden confrontar e coordinar ideas. Por lo tanto, o noso voto a favor, pero, eu xa digo, pareceme unha iniciativa de difícil execución práctica. Tamén é verdad que o difícil é o que distingue os valientes. E, bueno, para rematar, por non perder o carácter clásico da miña loita coa señora, dialéctica, dentro do respeto naturalmente personal. Recordolle unha anécdota de Napoleón,
Cando visitaba unha biblioteca e lle preguntaba ao bibliotecario por este, por aquel, o bibliotecario indefectiblemente contestaba o mismo: no lo sé, no lo sé, no lo sé. Oiga, pero usted ¿qué pasa? ¿Le pagan por no saber? Dije, no, mire, a mí me pagan por lo que sé. Si me llegan a pagar por lo que no sé, no llega el dinero del imperio para pagarme. Si a vostedes lles chegan a pagar polo que non fan, para pagar o goberno de Vilalba non chegaría o presupuesto do Estado, seguramente. Ay, pues mire. Home, seguindo co tono focoso e amigable, pero, bueno, un pouquiño tamén vehemente, Mari, simplemente creer que a nosa actuación neste momento na Plaza de Abastos ten que ver co voso programa electoral e ca vosa moción, pois é entender moi pouco do que é o traballo, a política, e lévanos a un camiño sin saída neste aspecto, porque, vamos, nada que ver, nada que ver. En segundo lugar, pois claro, de explicar un pouco o sentido do voto. Me parece ben que o Partido Popular pois asume a iniciativa para crear unha inquietud e, de certo modo, pois castigar ao goberno en minoría de que está en minoría e que non pode aprobar cousas, pero evidentemente, vale, pero non podemos votar a favor porque evidentemente as situacións que plantexades e como as plantexades non están ben plantexadas, non pode ser. Vale, aprobas a moción, pero evidentemente nosotros vamos a seguir ca nosa folla de ruta con este traballo que iniciamos con este colectivo agroecolóxico que nos está traballando de maneira moi sostida e moi comprometida para os traballos e para os fines que se pretenden, e vamos a seguir colaborando neste sistema. Non podemos falar de suprimir barreiras arquitectónicas porque non hai, non podemos falar de plataforma logística porque é irrealizable, non podemos falar de cientas cosas de axudas para que tuvo que facer obras sin saber o que hai, o sea, é imposible darlle continuidade, darlle un pouco de credibilidade a esta moción. Por lo tanto, o noso voto do goberno, os componentes do goberno en minoría, vai ser en contra. Claro. Rematadas todas as intervencións, procedemos á votación desta moción do Grupo de Vilalba Aberta. Votos a favor? Ya está. Votos en contra? Ben, pois queda aprobada esta moción cos votos a favor de Vilalba Aberta e Partido Popular e os votos en contra do Grupo Socialista. Rematado o capítulo de mocións, pasamos agora a 4 puntos da orde do día que as vamos a ir lendo todas de continuidade porque dar conta non admiten debate. Punto número 12 é dación de conta do acordo da Xunta de Goberno Local número 17 da Xunta de Goberno adoptado en sesión pública celebrado o día 5 de maio de 2022. O punto número 12 refírese á aprobación do proxecto de obra pavimentación do vial municipal 065005 entre a luz 120 e o límite do Concello de Vilalba. O seguinte punto, o número 13, é da mesma Xunta de Goberno Local adoptado en sesión pública, refírese á cesión do contrato de prestación de servicios de piscina municipal e do Parque Acuático de A Madalena. O punto número 14, igualmente, dar conta do acordo da Xunta de Goberno Local do mesmo data, que consistía en aprobación do proxecto de obra renovación de instalacións alumeado exterior en os barrios de O Carrizo e Feira Nova, pertencentes a Santa Valla, e as Campelas en Río Aveso. O punto número 15 da orde do día trátase das resolucións de alcaldía. Punto número 15, porque aí non está.
E o punto número 15 é dar conta das resolucións de alcaldía, que, como está así previsto na normativa, dase conta das resolucións adoptadas pola alcaldía entre os días 1 de abril de 2022 e día 1 de xuño de 2022, decretos de o número 198-2022 ata o 344-2022, un total de 146 decretos en esos 2 meses. Rematamos este apartado de dar conta. Pasamos ao capítulo de rogos e preguntas. Primeiro, enunciaremos a lectura dos rogos para axilizar. Doy a palabra ao señor secretario, que os vai lendo na orden que están establecidos, que son 4, 3, 7. Señor secretario. Rogo do Grupo Político do Partido Popular relativo a arranxo pistas na zona rural na época estival. Instar ao Concello de Vilalba que arranxe de maneira urxente as diferentes pistas no noso entorno rural que se atopan en estado lamentable. Rogo relativo á xilidade das licencias urbanísticas. Instamos ao Concello de Vilalba que asilice as licencias urbanísticas e así evitar a parálise das obras repercutindo negativamente na actividade económica do municipio. Rogo relativo á falta de pintado nos pasos de peóns. Instar ao Concello de Vilalba a apostar pola seguridade viaria peonil no casco urbano e execute un novo pintado nos pasos peonís que se atopan en pésimo estado. Rogo relativo á perda de subvención por parte do Concello de Vilalba. Ante a perda da subvención emitida pola Deputación Provincial de Lugo con un importe de 50.000 euros para a Rúa da Emigración, instamos ao Concello de Vilalba que xestione eficientemente e así evitar a perda de recursos públicos. Rogos presentados polo Grupo Político de Vilalba Berta. Rogo relativo á sinatura dun convenio de colaboración entre o Concello e a Agrupación de Voluntarios de Protección Civil para o mantemento da operatividade e prestación de servicios. Rogo que co obxeto de acadar o fin proposto o Concello de Vilalba suscriba coa Agrupación de Voluntarios de Protección Civil de Vilalba un convenio de colaboración segundo as seguintes cláusulas. O obxeto deste convenio de regular as bases de colaboración entre o Concello e a Asociación de Voluntarios de Protección Civil de Vilalba para o financiamento dos gastos derivados do mantemento da operatividade da agrupación. Pedi o ponente de Vilalba Berta que non fai No. falta ler as cláusulas. Vale. Rogo relativo ao incremento na dotación de paradas do servicio de transporte escolar nas nosas parroquias. Que o Concello de Vilalba, previo contacto e posterior análise conxunta coas diferentes AMPAs organizadas ao longo do termo municipal, inste a Xunta de Galicia a incrementar a dotación de paradas do servicio de transporte escolar no noso rural na liña do concluído. Rogo relativo ao arranxo da Ponte das Cancelas, parroquia de San Simón. Que o Goberno Municipal inicie os trámites necesarios con vistas a que, previa consignación de crédito con cargo ao orzamento do Concello de Vilalba correspondente á anualidade de 2022, se elabore e posteriormente se materialice o reivindicado proxecto de rehabilitación da coñecida como Ponte das Cancelas. Ya están os ruegos. Ben, pois agora, rematados os rogos, pasamos... Hai algún rogo in voce? Sí, perdón. Se é posible, señora alcaldesa, simplemente un rogo que este o estado no que se atopa o parque que está ao lado do centro de saúde, cando poidan teñan a ben comuniquen. Non, é municipal. Tomamos nota do rogo, señora Vázquez. Entón, hai algún outro rogo? Non. Entón, pasamos ao capítulo de preguntas e tamén para axilizar, señor secretario, se vai enunciando as preguntas dicindo de que grupo son e procedemos á resposta. Leo todas e te respondo. Preguntas sobre as actividades de verán para os nenos e nenas de Vilalba. Cales son as actividades de verán que ten previsto o equipo de goberno na área recreativa da Madalena para os nenos e nenas?
pois habería certas actividades, xa se dixo vai tempo na presentación dos campos. Perdón. Xa se anunciou que habería distintas actividades cos campamentos de verán, foron publicadas este martes, xa na data que se abre o prazo de inscripcións, que foi o día de onte, xa queda claro que a resposta en parte a súa pregunta. Xa estaba así contemplado no calendario, unha vez rematara a inscripción, que se publicarían as listaxes dos campamentos, que ademais este ano foi moito máis adiantada que todo o resto de anos atrás. E máis, o ano que ven, xa nos aventuramos a anunciar que aínda será con máis antelación. O resto de actividades de verán xa enfocadas a actuacións de diversos tipos serán presentadas no seu debido momento, unha vez esteña todo pechado e confirmado, pero tranquilos, que saben que para nós os temas de conciliación son prioritarios. Despois do peche do parque acuático e posterior derrubamento dunha instalación recén renovada, cal é a alternativa que ofrece o Concello de Vilalba en actividades acuáticas para os nenos e nenas? Claro, es que son tres preguntas esta. Por eso te pregunté si preferías que te lea. Ah, sí. Estaba por detrás. Leo las... Sí. Rematado o prazo de inscripción para os campamentos de verán 2022, que empresa vai realizar o servicio? Cantos nenos inscribiron para ditos campamentos? Para os campamentos de verán contamos con unha inscripción. De feito, publicáronse 50 nenos en total. O prazo de inscripción para os campamentos de verán, que empresa vai a realizar o servicio, bueno, acabo de decir o número de nenos que se apuntaron, e a empresa están aprobadas as que presentaron documentación. Creo que está convocada a mesa para a semana que ven, creo recordar que era o martes, pero xa se debe estar colgado no portal de transparencia as empresas que presentaron e que foron aceptadas, admitidas. Pregunta sobre o peche da Biblioteca Municipal. Cal foi a causa pola que estivo pechada a Biblioteca Municipal de Vilalba a maior parte da semana do 23 de maio de 2022? Bueno, a ver, o luns día 23, recordade que foi o día que se deu para convalidar por o día de Santa Rita, que había coincidido en domingo, por tanto, todos os traballadores estaban exentos de ir ao traballo e por iso non se abriu a biblioteca. Os días 24, 25 e 26 foron solicitados por un dos traballadores no seu dereito a vacacións e días de asuntos propios, pero non estuvo totalmente pechada, só se cancelou o préstamo de libros, xa que as aulas de estudio si se abriron e a devolución pódese facer no buzón habilitado. E o día 27 só estivo pechado pola mañá, que coincidiu que por mor dun asunto urxente que lle aconteceu o traballador e que entra dentro dos seus dereitos e hai que respetalos. Todo isto sempre se avisou cun cartaz na propia biblioteca e con anterioridade posible, dentro de que cando é unha situación urxente pois non se pudo facer con maior anterioridade. Bueno. Pregunta sobre a desaparición dos contedores de papel. Tras observar a perda de boa parte dos contedores azuis, os que corresponden á recollida de papel e cartón, cal é o motivo da desaparición destes, de moitos puntos nas parroquias de Vilalba? Bueno, tras observar a perda de boa parte dos contenedores azuis, perdón, a pregunta que xa acaba de formular o señor secretario, procedeuse a unha reorganización e optimización dos recursos, dado que había varios nas parroquias que non eran utilizados ou eran infrautilizados e foron reasignados a outros lugares donde sí eran máis necesarios.
Pregunta pago segunda liña de autónomos. Cando ten previsto o equipo de goberno realizar o pago do segundo plan de axudas a autónomos? Hoxe mesmo aprobouse a relación de beneficiarios da segunda convocatoria de axudas a autónomos, co cual, sí. Hoxe mesmo asinouse a aprobación dos beneficiarios da segunda liña de autónomos. Habíase retrasado porque había varios dos posibles concesionarios que non habían aportado toda a documentación ou faltaba algún tipo de xustificante ou de regularizar a súa conta bancaria. Unha vez que se corrixiron esas eivas que tuveron que ser demandadas con repetición, hoxe asinouse a aprobación con un total de 76 empresas ou persoas beneficiarias. Procederase en data inmediata a dar a orden de pago. Pregunta sobre o plan de sinalización no rural. Cando ten previsto o equipo de goberno levar a cabo o plan de sinalización para o rural, logo de estar aprobado por unanimidade dende fai meses? Está en proceso de adxudicación o lacado de mástiles e posterior colocación da señalización dos barrios e lugares da parroquia de Santa Valla. Pregunta sobre o servizo de madrugadores. Ten previsto o equipo de goberno ofrecer o servizo de madrugadores para o vindeiro curso 2022-2023 nas mesmas condicións? En caso afirmativo, é obrigatorio que existe un mínimo de nenos para a súa posta en marcha. Este ano o servizo de madrugadores comezou un mes despois do inicio do curso, desamparando as familias que o precisaban. Ten previsto o Concello de Vilalba comezar o servizo de madrugadores o mesmo día que o inicio do curso escolar? Sí, está previsto ofrecer o servizo de madrugadores, estáse estudiando o tema de un mínimo de nenos e o servizo de madrugadores comezará co inicio do curso. Para o equipo de goberno é unha prioridade ofertar esta iniciativa de facilita a conciliación das familias. Preguntas formuladas por o Grupo Político de Vilalba Aberta. Pregunta relativa ao estado da RPT, relación de postos de traballo no Concello de Vilalba. Dende a celebración do pleno ordinario de xaneiro, podería o Goberno Municipal dar conta de algún avance en relación co RPT? Dende logo que sí, a día de hoxe, despois de actualizar o incremento dos custos na porcentaxe do 2%, só queda por definir as funcións dunha das prazas de nova creación, situación que se producirá de inmediato. Posteriormente, será posta a disposición dos departamentos de Secretaría e de Intervención para posteriormente presentala á mesa sindical. Pregunta relativa ao retraso de 21 meses na licitación do servicio de recollida de lixo e limpieza viaria. Cal é a situación na que se atopa o proceso de renovación do contrato do servizo de limpeza, recollida domiciliaria de lixo, suministro, distribución e mantemento de recipientes normalizados e transporte de residuos no Concello de Vilalba? Se con esta pregunta refírese ao servizo de recollida de residuos urbanos e limpeza viaria do Concello de Vilalba, a resposta é, primeiro, que non é unha renovación de contrato, segundo, que non é unha recollida domiciliaria, terceiro, que dende fai tempo os pregos tanto os técnicos como as memorias económicas están a disposición da unidade de secretaría deste Concello para que poidan ser supervisados e proceder á súa licitación, que esperemos sea en unha data próxima. Non sei se queren formular unha pregunta. Unha cuestión, señora alcaldesa, non facer máis preguntas das que xa temos, pero hai unha pregunta feita polo Partido Popular sobre o plan de señalización do rural e vostede, quero entender, se me falla o oído, solo nomeou a parroquia de Santa Valla, pero non sei se recorda que foi aprobado un plan de señalización para todo o rural de Vilalba. Non sei se me... A resposta foi nomeando a que xa está posta en marcha e adxudicada. Facemos un robo inboche. Se é posible, as que están tiradas, a ver se son posible de poder
poñelas en pé. Sobre todo as de sinalización que teñen que ver coa seguridade viaria, que hai bastantes. Non, máis nada. Ben, pois, sin máis asuntos que tratar, boa noite a todas e a todos.